Alobeira Today. Arrancamos. Sen sabelo viaxamos, sen mapas son punto de encontro que o destino tiña nun libro escrito no lombo. Non me vestín para a ocasión, deixei a porta aberta, tan só deixamos que as voces trocasen muros por xanelas. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron. Os trópicos e os meridianos empurraban a terra, facéndose acenos cuidadosos para non levantar sospeitas. Rastros, montes e praias, pedras, flores e areia foron facendo escolma reflectida en verbas estrelas. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. A forza dunha onda que fai venir a rocha e as nosas mans como vides que o sol medran con forza. De mares e interiores faise o conte segredo que un día un alquimista mesturou con boxeito. Así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron. Moi boas, recibido unha grande benvida a unha nova conversa da Alobeira. Levábamos un tempo xa sen conversas da Alobeira. Hoxe con Pepo Suevos, cómico, actor, humorista, comunicador, guionista, actor de dobraxe, monologuista, locutor, animador, deportista e ferrolán. Benvido ás conversas da Alobeira, Pepo. Que tal? Moitas grazas. Oe, Dixeche aí material, cuidado, xa non necesito currículum, con eso que xa dixeche está. aí. No, bueno, eu copiei, non é? Copiei. Foi un copiar-pegar así, co boli, copiei, e listo. Moi boas, pois, Quiselda, moi boas, Xibar, benvidas a esta conversa. Unha das preguntas que me xurde é, de Ferrol, de que parte de Ferrol? Porque Ferrol é Ferrol, pero... Do puto centro, chaval, do puto centro. Claro, é que eu Mira. coñecín xente de Fene que dicía, yo soy de Ferrol. Claro, Dicía, claro. a ver, Ferrol do outro lado Pero das esa é pilas. a tendencia natural de quen se sinte inferior, que no caso de Fene non debería ser. No, Porque carallo. Fene mola moitísimo e ten unha autonomía maravillosa, pero a veces hai xente que pensa que non están ubicados no mapa
Claro. coa suficiente consideración, entón botan man de mira, hai unha cousa, aquí se poden dicir marcas. De todo. Aquí podes dicir ata Aquí, tacos. a mí me chama a atención unha cuña de radio que teño escoitado moitas veces dun comercio que non o vou dicir por culebreros, pero na cuña de radio di ven a comprar a tal, e acaba dicindo ao lado de Catlón. O sea que Ao lado de calor, ¿no? é como unha cousa de complexo de inferioridade tremenda, de dicir, vamos dicir algo grande que estea cerca para ubicar a xente, pero bueno, Fene está moi igual. Mira, eu son de Ferrol, eu sempre digo son da parte da Amboaxe, Ah, vale. que é bastante céntrico. Barrio da Madalena. Barrio da Madalena, pero eu sempre lle engado lindando con Canido. Porque Canido, como era zona macarra, sempre, claro, aí sempre tiñes unha dose de respeto gañada. Non Barrio da Madalena, pero lindando con Canido. Así que ollo comigo. Cuidado aí. Oe, sempre fago unhas preguntas aquí para romper o xeo, aínda que o xeo xa o temos roto. Pero, bueno, roto no, rompido. O tema é, a primeira, e agora pídote que te molles, e se hai crianzas que non poden escoitar estas cousas, que deixen de ver isto un momento. Saben os chícharos? Joder, caralludamente. Sí. Son moi tolos os chícharos. Mira, os chícharos así feitiños con pouco de xamonciño, Ai, Dios, xamón con a cebola. Joder, incluso eu son dos que lle pon uns champiñonciños tamén, con fondo de allo. Todo proteína aí, me cago. É unha locura, é unha locura. Proteína top aí. No, a ver, o chícharo, aparte de que, primeiro, que é moi saudable, porque ten, por exemplo, eu nunha das miñas épocas de adestrar duramente, que eu tive fases de todo na miña vida, pero, como xa dixeches ao principio, son deportista, podome catalogar como tal. Das de ferro, das etapas de ferro, non? Das etapas de mover ferro. Houve unha época que eu tomaba proteínas destas de batido, non? Así como complemento e tal. Tiven esa etapa tamén. Que non eran completamente sintéticas, porque había as de ovo, de toda a vida, que era o clásico, e logo xa había os batidos que sabe Deus de onde viñan, que merda de química tiñan da casa, como o viño. Entón, se querías fuxir diso, buscabas unha alternativa, as únicas que atopei eu eran a base de chícharos. Joder, pois teñen moita proteína, é dicir, teño. A xente pensa que come verde porque son verdes, pero teñen. Son proteicos. E por outro lado son legumes, co cal tamén teñen hidratos. Sí. Non, é contundente. O chícharo é moi completo. Tamén teño un amigo profesional do deporte, este estaba guai, facelle a pregunta a él. Este carallo compraba os chícharos conxelados para poñer a bolsa nos xeonllos despois dos partidos. Pero logo nos comía, non? Non, despois nos comía. Se lle pasaba o frío, tiraba a bolsa sin abrila. Ostras, macho. Pero claro, a bolsa, o ser circulares e esféricos, os chícharos dáballe moita maleabilidade para colocala en ángulos diferentes, era moi manexable. Cuidado, o chícharo, ao final vamos a sacar moito partido aquí hoxe. O chícharo é como un porco. Aproveitase todo. Ois, outra das preguntas que adoito facer aquí é praia ou montaña? Definitivamente praia. Non lle fago ningún tipo de ascos á montaña, porque a cabra tirou ao monte, pero son de costa, a xente de costa, o recendo da salitre é un pulo de vida. E de cal das praias ferrolanas eras? Pois mira, do Niño, San Jorge, Covas, a Fragata. Pero a cal ibas máis? Porque sempre hai unha favorita. Bueno, pois mira, vouche dicir, cando tiven independencia, porque eu cando era rapaz, pasaba o verán no Concello de Fene, que falábamos antes deso. Mira. Concretamente na parroquia de Maniños. Entón, desde Maniños nos íamos a praias de Ría, da parte da Ría de Ferrol, indo cara a Ría de Pontedeume. En Chanteiro terás estado, entón? En onde? En Chanteiro. Claro, sí. Chanteiro, Seselle, todas as de Ares, Estacas, toda esa zona, mallaba cando non tiña carné de coche, tal, iba en bicicleta, ou mellor me levaba meu pai ou tal. Entón, esas eran as de Ría, que non son propiamente de Ferrol, pero despois, cando xa me fixen un pouco autónomo, saquei o carné de conducir e tal, pois xa empecé a ir a do Niños, e sobre todo unha época por
por cuestión namoratoria, frecuentei moitísimo Valdoviño, que creo que Valdoviño. podo dicir, Valdoviño, creo que podo dicir sen medo a equivocarme que eu creo que é a mellor praia do mundo. Así é. Vou Con discrepar, Hawái antes. Vou Importa un discrepar carallo. e fun moito a Valdoviño, pero eu quédome con coa praia de Vilarrube. Eu, persoalmente. Bueno, está cerquiña, pero É a tamén ver, de é que xa, Valdoviño, pero é do claro, concello de Valdoviño, pero é a sí, praia de sí, Vilarrube, sí. para min é máis agreste, máis bonita. Non ten esos Sí, edificios encima. claro, pero ti ten conta que Valdoviño o que se soe patrullar, digamos, é a zona da Frouxeira, que é onde están os Mm. edificios, pero despois se tiras cara a parte del lago, Sí, de cara a onde parte chega de lá ao Lago final. Meirás, sí. Claro, eu aí toda esa parte, unha vez que pases a lagoa, todo o que queda hacia lá, que aí non vai ninguén, Sí, son tres, iso son é, para min é maravilloso. son case 4 kilómetros, son 3 kilómetros Sí, 75, unha cousa así, de sí, sí, longo. sí. No, A para o praia non é colesterol é pequena, moi boa. é boa, é boa. Boa, ariña mollada e tal, é boa. Oe, e eras de isto de praia, de lajarteiro, destes de poñerte na toalla e pasar aí o día ao sol, ou eras máis de deportes de praia, ou de chegar, mollarte e irte, ou como era a cousa? Pois pasei por fases moi diferentes. Por exemplo, o tema de coller cor e poñerme moreno, iso lévame exactamente o primeiro día. Eso, Bueno, é que o sorte. O primeiro primeiro día día que saco. parece a túa camiseta. Sí, sí. Pois eu non, eu poñome moreno en 0, que se di agora. E entón non necesitei nunca de estenderme demasiado tempo ali na toalla. En tempos de xuventude era moi de botar a partida de fútbol tamén, cando eran épocas de pandilla, e nos xuntábamos varios, e agora xa de vello, pois o que a mí o que me presta é estar un pouco tranquilo, quentar o corpo, recibir un baño de sol potente pola vitamina Vitamina correspondente, D aí a tope. exacto, e despois chapuzón pa auga e volver a quentar. Pero estou entrando xeindo da auga casi constantemente. Eu lembro ir a Valdoviño e ter que levar un suadoiro para cando saías da auga, que saías completamente destemplado. Fixera sol, fixera o que fixera, había que poñer o suadoiro para entrar en calor. E despois xa o quitabas cando Bueno, xa levabas un cacho, pero é que se cadra o único defecto que ten Valdoviño é o sol, que ali non dá como noutros sitios. Eu creo que de Ferrol cara arriba, non sei se atribuíllo isto á época da ditadura, eu creo que puxeron ali unha nube negra anti-masificación, e cando marchou o caudillo non lle acordou quitala, deixar por escrito algo, desamarraron e ali quedou. que é o mesmo drama que teñen na Mariña Lucense, non? É dicir, Na canto Mariña máis po Lucense norte, Na Mariña Lucense teñen unhas praias, claro, uns areais da hostia, pero o que os pero mata é que cada o 2 por clima, 3 está entrando néboa. É claro, dicir, pois entran che digo, néboas e adiós. sí, sí, Mira que di pois aquí o Pusquis Celta que di tin suevos, apañar un pouco de sol, chapuzón e pa casa. Pero el non dixo pa casa, el dixo chapuzón e volver a quentar. é volver Eu, po sol, sí, eu sí, son dos de ir, apañar sol indo, a poder ser, sí, porque como en Vilarrube hai que aparcar lonxe da praia, apañas sí, sol indo pa auga, chegas, pousas todo, un baño cundente, porque además en Vilarrube, como é moi chan, tes que andar e hai que andar e andar, andar, sí. andas, bañaste, tal, non sei que, ata que os labios empezan a poñerse mouros, e unha vez que os labios se poñen mouros xa, hai que sair para Hai fora, chiringuito. secas e para casa. Non hai chiringuito en Vilarrube, é que No, non hai no, nada, no, non no. hai nada, hai unha casetiña ali de como se chama, Dos dos socorristas. socorristas e Sí. pouco máis. Eu teño a ver, mollado non vas volver. Eu teño volto mollado envolto na toalla e con Boa. outra toalla no asiento para voltar. E que a Eu min a can praia o xustiño, eu cando son máis de río. cando empezamos a falar de penurias espirituais, contareiche cousas que eu facía que non me importa contalas en público, a pesar de ser pai de familia, porque un non se debe arrepentir nunca, pero eu non me arrepinto, de feito, de nada. Pero eu, o de ir mollado no coche, teño feito tantas veces e por motivos Buf, tan diferentes que se sae o tema, porque creo que tiñas que fazer as preguntas do principio e despois Sí, despois xa avanzamos. Xa se pode Ti empezar podes, a non, ti abrir melóns. dallo que queiras xa, dallo que queiras, porque eu conteche aventuras tamén, Eu Por teño, no, por había no hai unha, huevos, eu teño no, estado no Coyote en Valdoviño,
no Sí. Coyote, na terraza daquele ilegal que demoleron despois, que o desfixeron todo. Pois teño estado na terraza do Coyote cun café con leite, porque eu era o que guiaba, e dicir, non hai huevos, deixar o café, deixar a roupa na silla e arrancar en gallumbos os dous pa lá, pum, a auga, meternos chapuzón, voltar, rematar o café e arrancar a gin tonics toda a carretera. É que os gin tonics non eran bons asesores. Eu No. era máis de cacique e cola, pero eu que son un astemio xa de longa duración, como algúns parados, e levo 23 anos en probar o alcohol, Eso está ben. teño que recoñecer que o que bebín antes dame para reencarnarme 3 ou 4 veces. Entón, é unha cuestión de Ainda administración. ardes unhas horas, no Sí, crematorio. efectivamente. entón, naquela época de castigarse moi duro, tivemos unha época que nos dou por, antes de marchar para a casa, cheos como a odres, despois de pechar o último garito de Santiago, co sol arriba de todo, como a mediodía, 12 da mañá, naqueles tempos que había after hours que non abrían nin de noite, xa era Xa día. logo eran cafeterías. Sí, tiñan licencia. Eles dicían, nós temos licencia aquí, compramos os donos e temos cafetera, pero a xente pide Cuba Libre, me cajo de alquiler que lle faga. Sí. Pois non poñas DJ, cabrón. Están as luces. O sea, hai formas de combatir isto. Pero bueno, había aquela cousa en Santiago, eso que eu creo que desapareceu. Por lo menos en Santiago, non sei se en outros sitios. Pero antes éramos de eternizar a festa, non? Incluso acabar a noite, inteira a noite, e dicir, vamos para casa. E eu tomaba un vermú e empezar xa a seguinte. E tivemos unha temporada que antes de ir para a casa, íbamos á antigua Praza Roxa de Santiago, que agora está reformada, pero daquela tiña unha fonte no medio. Sei no, sí. Bueno, pois nós íbamos para ali, aparcábamos o coche na rotonda, o sea, ao lado unhas pedras que había redondas ali decorando ao redor da fonte, deixábamos o coche ali, que non molestara moito para que puderan pasar os outros, baixábamos do coche e vestidos como íbamos, para a fonte en plancha. Ai, Dios. E da fonte salir O coche. para o coche, coa toalla xa posta no asiento, e daquela xa a dormir tranquilamente. Así nos chamaban as sirenitas, claro. A nos dixéronos, mira, nos dixéronos unha vez o avó dun amigo, no? Eu sempre levaba ese amigo á casa e Sí, despois sempre un arrancaba amigo. pa miña, no? Sí. Este rapaz vivía en Piñeiros, entón eu metíame por Piñeiros, deixaba en Piñeiros e despois ia pa Neda, que eu era de Neda. E resulta un día chegamos aí ás 12 e media da mañá, unha cousa así. E el tiña por costumbre, o avó deixáballe, pola noite, cando iba pa cama, deixáballe os cartos do pan en riba da mesita da entrada, non? Entón, el, cando chegaba, entraba, collía os cartos, ia ao bar, collía o pan e voltaba, non? E cando chegou, estaba o avó esperando por el e dixo, el ojo, Javier, tiñades medo de vir de noite? Efectivamente, non é a mesma luz. Sí. Mira, outra das preguntas que fago, é a última xa, e xa comezamos aí a lo loco. Aldea, vila ou cidade? Pois mira, isto tamén vai por épocas. Eu son urbanita confeso. Barrio da Madalena, lindando con Canido, pois imagina as orixes, non? Que pasa? Que urbanita confeso pasaba o verán nunha vila, como pode ser Maniños, que non chegaba á aldea, porque realmente o hábitat era bastante comprimido, había moitas fincas próximas edificadas, había ambiente veciñal, e agora, de vello, outra vez, pois paso moito tempo nunha aldea en Cambados, pertencente ao Concello de Cambados, a parroquia de Ouviña, pois a miña muller tiña ali unhas propiedades que fomos arranxando, que fomos rehabilitando, e agora ali sí que se pode considerar aldea, e se cadra é onde paso máis, digamos, o tempo máis gratificante de todo o ano. Porque ali xa... Tamén tiveche etapas. Claro, foron etapas. Eu conservo a parte urbanita, sobre todo cando me din, había que sachar ali, me cago en diablo, son urbanita. Pero, bueno, son o que se encarga de cortar a erva, esas cousas, e
E desde O por da fora, hernia non explotas, non dices, que teño aquí un bulto se é por vontade propia, non. O que pasa é que hai que peitujar. E claro, aquilo é ambiente da aldea, pero lle fomos metendo unhas comodidades para que o ocio Sí. sexa gratificante e Sí, estou sí. moi. No, vin algo, vin un Viches salto algo, aí non? a unha cousa azul así, Sí, con un entorno líquido. Sí, efectivamente. algo vin, sí. É que non me Sí, parecía nin Ferrol nin Bertamiráns, entón dixen eu, claro, a ser pois outro sitio. É Cambados, como vin que Ana Obregón Mas se que era tal este pola ano non luz, facía por como posado. incidía a luz, Era pola luz, Incide diferente, non sabes? Home, claro, Más que nada hai luz de sol. En aí xa sospeitaches que non era moi ao Bertamiráns e norte. Ferrol dixen eu, Ferrol non é. No. No, E Ferrol non é. Bertamirán, se fose como hoxe, tampouco, Sabes que estou pinjando porque non me dou tempo nin cambiar a camiseta, saímos a darlle unha volta ás cadelas Ai, porque Dios. non chovía, dixo unha muller, mira, está todo seco, vamos dar unha volta rápida, que hoxe non saíron e tal, e cual. Chegamos Os viñas. a 150 metros da casa A correr va dentro. e dixo Noé, aí vai, o que quedaba. O que nos quedara daquelo, aí vai agora. Tra, me cago en Dios. Estou pero empapado, tío. Empapado, Creo Dixen, bueno, chover. xa A non me min cambio, xa me se querei. cantas veces me terá pasando a min na Brr. Lobeira iso, de saír e dicir, hai veces que desconfías e dis, non me vou ir moito porque vou ter que Eh, arrancar a correr de volta. Pero hai outras veces que dis ti, non, malo será. O ese día cae cando máis lonxe estás, empeza. E empeza sí, pouco. Además xa ves que cae máis donde a casa e ven cara a ti. Dis, ai, Dios. sí, vou a contracorriente. Fatal, fatal. Oe, vouche lanzar agora unha pregunta de Sí. tuiteiro de Sonche Cousas Dun, vale? É Home, moi a ver, parece un que grande. sí, do señor Abel. Vouche lanzar a pregunta, é moi profunda, A ver, pero vai traer o comezo da historia, o comezo de va, Pepo, vale? va, Entón, vouche lanzar. a ver. Recordades o inicio, é dicir, os primeiros recordos, os primeiros cheiros, as primeiras imaxes. Se vos concentrades, pechades os ollos, sodes quen de ir a ese sitio onde pasabades os mellores intres das vosas vidas. Onde era? A que eu lía? Que se escoitaba? Onde era? Onde era ese sitio, Pepo? Pois posiblemente Maniños. Eu creo que en Maniños pasei os mellores momentos da miña vida. A ver, quero dicir, se nos poñemos nostálxicos e tiramos de carrete cara atrás, non? Porque eu teño xa no costume de intentar pasalo moi ben día a día, é que Cada todo momento, flúa. sí. Pero, pero se nos poñemos así un pouco nos tempos remotos, eu creo que a min Maniños eu asocio coa carallada, porque claro, eu iba á escola en Ferrol, entón Maniños xa era sinónimo de non hai clase. Despois tiñamos unha pandilla ali moi xeitosa, onde nos levamos moi ben, facíamos cousas de moita índole diferente, pero todas moi apetecibles e moi lúdicas, Ajá. e aparte, bueno, tiña unha liberdade que en Ferrol non había, porque ali non había o mesmo volume de coches, non había, bueno, esas cousas, había hortas, había pachanguita de fútbol en calquera curruncho, había, pois facíamos festa con calquera cousa. Que cheiro lembras? Que cheiro lembras daquela época? Pois eu, mira, o cheiro que máis me ven a min á cabeza cando lembro Maniños é o lume de cando se queimaba a maleza despois de andar a recortar nos mirtos, ou cando esas queimas forestais que agora, Sí, que ahora hai que pedir volverá 14 dar permiso permisos. co que chove. Sí. Ahora hai que Sabes? pedir 14 Claro, permisos para facelas, pero daquelas se facían a calquera hora. daquelas facíanse así a brava, era unha cuestión de volume. Cando xa levanta para arriba máis do que nós podemos controlar, hai que queimarmos, senón. E eso tamén o asocio coa cacharela de San Xoán, porque era cando remataba a escola, máis ou menos, Sí. finais de xuño, facíamos o traslado para a aldea, e case o primeiro evento era a cacharela de San Xoán. Entón, xa facíamos de tamén de comer unhas sardiñas, ou un churrasco, ou as patacas que as metíamos en papel albal daquela, e metíanse na brasa. E facíades
facíades como facíamos nós en Santa María de Neda, xuntabades moita leña de diferentes sitios, mobles vellos, todo o rollo, e facíades unha cacharela en xeito, pedindo cartos aos veciños para coller chourizos e tal, ou era máis da casa? Non, facíamos da casa. Había, é que había varias. Había varias. Nós primeiro tiñamos a, digamos, a da colegada, non? Que se facía entre moitas familias e que efectivamente o que distía, empezaba a meter mobles vellos e toda a trajallada ali e tal. E despois aquilo foi derivando a que xa cando empezamos a ser un pouco máis vellos, facíamos na miña casa, como tiñamos uns primos de miña nai que vivían xusto na do lado, xuntábamos as dúas familias que eran bastante prolíficas, ambas as dúas, e ao mellor facíamos xuntanzas ali xa de 20 persoas ou tal, e non necesitábamos ir ás de fora. Pero ao principio, así na preadolescencia, con 12, 13 anos, íamos para as comunitarias, aquelas da baixo da carreteira do Muelle, non? E chamábamos nós, a carretera do Muelle. Sí, abaixo de todo. Da baixo, baixando para ali. Baixando para ali antes de girar. Oe, de neno eras un neno trasto. A min dasme a pinta de ter sido trasto. Sí. Eras Tes intuición. Home, si, non, eu fun... A ver, sempre tive a cualidade de disimularlo moi ben, tamén te digo, Porque eu, por exemplo, era moi cumpridor no tema dos estudos, nunca fun un fulano conflictivo, tampouco tive unha época desas macaras de andar a hostias coa xente, que hai moita peña da miña época que sí que pasaba por ese ramalazo, non? De que parece que se encabronaban con todo o mundo, tiñen que desfogar e metíanse con todo o mundo. Non, eu fun traste, pero fun traste primeiro polas compañas, porque cando te acompañas de xente marrullera, volveste marrullero. E as cousas que facíamos nós eran como apetecibles, porque era, pois, ir roubar froita aquela finca, pois andábamos á meixa medio de furtivos para sacar cartas para as festas, pois logo tal, pois despois, eu que sei, facíamos, bueno, temos unha ali, unha que montamos en Maniños, que eso é de locos, aparte, hai algún ointe aí que controla de Maniños que vin algo por aí escrito, que pasa que grande non teño acceso permanente, que non sei controlar isto. E alguén falaba de Maniños, ao mellor coñece, nós en Maniños protagonizamos Maniños, home, protagonizamos unha cousa ali moi sonada, que un día, por casualidade, cousas do fútbol, pegamos un balonazo ao balón e pasou por riba dun balado e entrou nunha finca dun veciño dali que casualmente era o dono dun ultramarinos, non? Dali da zona. E cando entramos a buscar o balón, na fase de exploración, buscando o balón, o emisario descubriu que se podía entrar no ultramarinos pola parte de atrás, que ali non tiñan pechado, se accedía ao súper, que tiñan ademais almacenadas as Coca-Colas e os refrescos todos, as caixas ali fora e tal. Entón, ese día atopamos o suministrador das bebidas isotónicas pós-fútbol. Entón, desde ese día, as nosas pachangas acababan cun balonazo para dentro da finca do tipo e saltaban tres a buscar o balón. Bueno, a buscar o balón un e outros dous saían con caixas de Coca-Colas enteiras, daquelas de litro de envaso retornable, que ainda por riba, despois íbamos con envase a outro ultramarinos para que non lo abonara. Cuidado aí, Entón, este era o nivel de matracadas que ofrecía eu, que teñen un fondo de falta de malicia, pero que despois eran moi importantes. E o gracioso disto é que unha vez que alguén mencionou o pote, aí tamén o campo do pote, a festa do pote, que é unha festa moi tradicional, moi mítica dali de Maniños. Agora a comisión, polo menos hai 5 ou 6 anos, a comisión de festas eran todos os da miña panda, daquela. E se lles ocorreu chamarme para dar o pregón. E contache a historia. E unha das cousas que fixen foi contar esta historia, por se quedaba alguén de Maniños que non nos soubera.
E largueno desde o palco dando todo tipo de detalles. E cando me viñeron a recriminar, pero ti, cacho cabrón, pero como contas? E dixen, tranquilo, que xa prescribí, home, se debemos ter. Isto foi a mediados dos 80, están tranquilos. Bueno, recarallo. Cantas cousas Pre- prescribiron dentro daquela. Home, claro, preso non vamos ir. E xa faría des peores, de feito. Ois, digo, cando che picou a mosca faranduleira esta, a mosca de adicarte a isto? Porque ti ías para economista, non? Home, e cheguei. E cheguei. Fuche economista, exerciste? Sí, Exerciches de economista? Sí, tive unha xestoría 5 anos. Jolín, macho. Sí, sí. E cando- De feito, son economista e teño o título de xestor administrativo. Toma Que me ya. curreu un pedazo de examen aí de 80 temas que me cago en diablo. Menos mal que me dixo miña irmá a mitad das preguntas. Tamén xa Cuidado, prescribiu 80 isto. temas aí, cuidado. 80 temas ni que foran oposición. Cuidado, Non, peguelle duro. Peguelle duro porque eso demais me cadrou. Cando era o exame disso, coincidiume que estábamos rodando Terra de Miranda a última temporada. E eu aí nesa época era mega prota na serie, iba a rodar case a diario. Pois ainda así prepareime 80 temazos, levaba gravados no CD, no coche, bueno, en varios CDs, e iba aproveitando a viaxe a Coruña, escoitando artigos da Constitución e caralladas desas. Joder. Pero bueno, cando fomos ao exame, menos mal que estaba a miña irmá, que miña irmá sí que controla, que tamén se presentou, estaba a 5 metros, la ola C, Mari, calé, a D, a sete calé, a sete poño C, vale. Esa que no. Jolín. Pero sí. Pero digo, exerciche entón 5 anos. 5 Como anos é tive iso? esa experiencia. Como é esa picadura da mosca faranduleira? Pois mira, a mosca faranduleira picoume antes, porque todo empeza alá polo 99, foi no ano 99, 98, eu atópome cunha, bueno, temos tempo, podo explicar con detalle. Sí, tranqui. Eu cando vim para Santiago a estudar, empecé vivindo nun colexio maior que se chama San Martín Pinario, xa non existe como colexio maior, pero daquela así, e ali unha das actividades que tiñamos era unha radio, unha emisora de radio, que emitía nada máis que a nivel interno. Aquela emisora de radio chamámoslle Radio Medellín, porque naquela época foi cando se Iba che pedir que me explicaras o de Radio Medellín, pero bien, sí, perfecto, vamos bien. Pois mira, vouche dicir, Radio Medellín chamouse así porque na miña promoción do colexio maior, isto, como non vou dar nomes, me dá igual que se poida sentir aludido. Na miña promoción de xente os que empezamos a carreira aquel ano e fomos para San Martín Pinario, había unha porcentaxe importante de xente que era moi extraña, moi rara, moi pintoresca, moi friki, iban ao seu rollo, pero por avatares da vida é como que se entendían. Entón, ás veces ti chegabas a lugares comuns da residencia e estaban como 4 ou 5 pertencentes a ese grupo, que tienen esas características e tal. Entón, o resto empezamos a decir, hostia, vamos ver unha película e no, que hai 3 ou 4 del cártel de Medellín que están vendo las noticias. Bueno, coño, tal. E entón, aos pintorescos empezamos a chamar o cártel de Medellín porque naquele momento estaba de actualidade en todos os informativos. E quedou o cártel de Medellín. Entón, fulano tal, e cada vez que viña un novo, ese que? No, ese pa o cártel, ese non vale para nós. Ese vai acabar no cártel. E ao final bautizamos a radio como Radio Medellín, por iso, non? Bueno, pois, isto ponte no ano 99. No, 89, perdón. 89, é que 99 estaba me parecendo moito pa aquí. No, 89. Si no 99 xa levaba eu logo 3 anos traballando. Sí, no, tiro 99 xa estabas, en fin, estabas amortizado, polo menos o primeiro plazo. Sí, xa te digo eu. No, foi no 89. Aí fundámola. Pero no 98, chegou o meu irmán, o segundo pola cola. Fundáchela no 89. No 89 fundámola, de feito son un dos fundadores. Vale. E no 98, 10 anos despois, 9 anos despois, 9 anos despois, chega meu irmánsito, que estaba en Santiago, iba a dicir estudiando, pero creo que non aprobou nunca nada.
Ele estaba en Santiago e a ele sempre lle tirou moito o rollo da radio, moito. E resulta que eu daquela traballaba nun garito de Santiago, no número K, que va descanse. E un día apareceu meu irmán ali pedíndolle aos meus xefes que lle regalaran uns vales de copas porque tiña un programa de radio e sorteaba entre a xente que participaba e regalaba copas e tal, entón a cambio de publi que lle deran as copas e non sei que, e máis pagarlle un teléfono móvil para que a xente o chamara, non? E pagarlle o contrato, a cuota mínima para recibir chamadas. E entón, cando aparece ali, lle di, pero que radio, que carai estás facendo ti de radio? Donde? Como? Por qué? E soltame, non, estou en Radio Medellín, ali onde vivías ti, en San Martín Pinario, teño unha emisora. Dice, pero como carai vai existir eso aí, home? Pero que me estás contando? Ainda está Radio Medellín? Sí, aparte agora escoitase nos arredores de Santiago, ten bastante difusión e tal. E entón eu contei, pois eso fundei no eu. Como? Pa semana ves ao programa e contasme un pouco isto. Vale. E foi o programa chamábase La Persiana, o que facía meu irmán. Cheguei ali, era o mércores, acórdome perfectamente, e meu irmán tiña como 4 ou 5 colaboradores, cada un coa súa sección e tal. Cheguei ao mércores e escargallei o programa todo. Jodín as seccións todas, non deixei falar a ninguén, empecé a tal, para cada cosa que se dicía eu tiña o as para matalo 3, empecé a pecar de incontinencia verbal supina, todo me parecía, empecé a imitar xente, empecé a non sei que, a vacilar aquí, a lá, tal e cual, e dixo o meu irmán ao acabar, recollede todo e marchade para a casa, que a partir de agora ven este todos os mércores. E entón pasamos de pasarse a persiana a chamarnos Los Cencerros de Úbeda. Sí, esa vina tamén. Sí, pois os Cencerros de Úbeda. E entón estuvemos, non sei canto tempo ali, estuvemos o que quedaba de curso, máis ou menos, facendo programa de radio e tal. Entón, meu irmán levoulles unha maqueta do programa aos de Radio Obradoiro, que é a radio que acababa de abrir o Correo Gallego, o xornal, ali en Santiago. E levoulles a maqueta. E meu irmán, que é tolo da radio, tolo, aparte ten unha voz boa de locutor e tal, foi ali, presentou o rollo e lle dixeron, está moi ben, que veña outro. Ti non. Hostia, que mal. E mandaron a merda, pobre do meu irmán, e levaron a min para facer unha sustitución no verán, no programa estelar, no magazín da tarde. Todavía sai o tema nas ceas e nas comidas familiares. Sí, bueno, non, a ver, non ten, creo que non me garda rencor. Aparte non foi culpa miña. Pero vamos, aí foi onde metín un pouco a pata, onde asumei o fociño no sector. E despois, un ano despois, máis ou menos, empecé a consumir, se o deixo así sin contestar, queda moi ben. Empecé a consumir o que agora son monólogos, antes chamábanse contacontos, na zona de Santiago. Empecé a ser cliente do Atlántico e descubrín a primeira vez que fun ali a ver unha actuación, actuaban Ricardo de Barreiro e Abelino González. E eu pensei, pois estes dous, con todo o cariño que lles teño os dous, que os adoro, pero eu naquele momento, na miña soberbia, e máis que estaba cheo tamén, que ainda non era astemio, eu pensei, se estes dous van cobrar hoxe, polo que están contando aí, teño eu material para contar, que lles paso por riba, cajo por riba dos dous. A ver como fajo eu para chegar aí a un escenario como este, a ver que tal. Así salín de convencido. Pois empecé a ir xa con certa continuidade, xa empecé a ver a Mofa de Befa, a Carlos Blanco, a Kiko Cadaval, bueno, e xa empecé a respetar o oficio. Realmente xa non estaba tan xa non estabas tan cheo tampouco. Xa non estaba tan cheo, xa tiña algo de criterio. E nunha destas, pois montaron un taller para aprender a facer así espectáculos baseados na oralidade. E anoteime. E o último exercicio do taller consistía nunha actuación con público. Cada un dos que participamos podíamos levar a 5 convidados
éramos 19, creo, así que metimos 95 persoas ali no Atlántico, e parece ser que case por unanimidade, pois o que resultou máis, polo menos máis rechamante foi o meu. E de feito xa Jolín. había no público xente que tiña locales e xa me contrataron para ir a actuar ali. E entón dixen eu, pois, ábrese unha porta aquí. E Despois, de aí xa veu o lugar, no? Todas estas historias, ou sí, tardou? bueno, tardei un chisquiño aínda, porque isto foi en febreiro do 2000. A min díxome a gran Patricia de Lorenzo que, así como que non que era cousa, díxome: ti non te separes moito deste sector, porque tipos co teu físico aquí non hai, e fan boa falta. Porque o daquela era unha especie de armario empotrado, con moita Defineste grasa, aquí moito na túa bandullo. web, que me fai moita graza, como este personaje, e despois di, aquí está, un animal con ropa de 130 kilos. Exactamente, pois ese era eu no 2000, un animal con roupa de 130 kilos, pero que me movía, porque o daquela xogaba ao rugby, e xogaba ao baloncesto e tal, entón tiña, e entrenaba no xinasio, e facía artes marciais e tal, o sea que era, porque traballaba de porteiro. Entón, realmente era un fulano moi móvil, pero o físico impactaba moito, non? Chamanlle, creo Díxome que Patricia, agora chamanlle, que me corrixa a dietista realista que anda por aí polo público, que de feito antes chamouche a atención polas bebidas isotónicas. así, Digo, que me corrixa, pero coido que se chama obeso funcional. obeso funcional, vale, pois, Sí, porque pois, hai obeso mórbido que non se move, no, que sí, está grasa, todo graxa, pero despois sí, hai os que temos graxa por riba do músculo. correcto, correcto. E entre o músculo tamén, e debaixo do músculo. Temos É debaixo grasa, do músculo, sí, sí, é pero dentro hai do oso. músculo, pero hai músculo, Teño hai músculo músculo. dentro do oso. Tamén. No, pois Patricia dixo así, dixo: ti non te separes moito deste sector porque eu non creo que che tarde moito en propoñer algo. Dixo, va, veremos. E isto en febreiro, e no mes de agosto chámame Víctor Mosqueira, un dos Mofebefa, e dime, mira, el daquela estaba en Mareas Vivas, facendo un personaxe que se chamaba Taracido, O Tarasido eras. efectivamente, e díxome, mira, están buscando aquí a un tipo grande, porque hai un capítulo especial que é a volta de Currás, porque Currás desaparecera da serie, uns capítulos e tal, e van a repescar, por trama mandaron a Canarias, entón agora queren facer unha trama de que eles están Canarias vendéndolle aquí a moto a moza, de que lle vai todo moi ben, pero en realidade é un chaiñas, entón queren facer un capi que vai ela para lá, e ali descubrimos que en realidade é o morto de fame, pero que ten un colega que é o que lle salva despois a visita da moza, que lle presta roupa, que lle presta o coche e tal. É como queren que a roupa lle quede moi ridícula, queren a un tipo moi grande. Claro. Para que ao prestarle a Miguel de Lira, pois, quede inmensa a roupa e tal. Dixen, bueno, pois nada. E ese perfil daba perfectamente. E entón alá me fun a facer un capítulo a Mareas Vivas con Miguel de Lira, 5 secuencias que gravamos onde hoxe é os Rosales na Coruña. De feito, hai plaqueta ali que puxen eu, creo. E a verdade é que non sei todo moi ben, porque Miguel ten, sobre todo con Currás, tiña unha certa potestade para cambiar os guións e dicir un pouco que lle daba a gana, que a mí me obligaba a abrir moitísimo a escoita e reaccionar en tempo real para reconducir as secuencias onde tiñen que ir. E sen ter ningunha experiencia en audiovisual, sí que a tiña en improvisación polos bolos que facían bares e tal, non? E aturar aos que estaban máis cheos que a min. Entón, ao final, pois, parece ser que as secuencias quedaron moi frescas, moi resultonas, moi cribles. Como dixo o defunto de Emilio MacGregor, que era o director daquelas secuencias, dixo, realmente parece que os actores non sabedes o que vai pasar. Era o que pasaba, E era realmente. tal cual. No meu caso, polo menos, era clarísimo. Porque eu non sabía por onde ia ser Miguel. E de aí xa me chamaron para a Terra de Miranda, que foi, pois digamos, o meu primeiro papel así continuado, e xa foi no ano seguinte, no 2001. Pero
Pero, bueno, entre o debut no Atlántico no 2000 e chegar xa a televisión en agosto do 2000 tamén, pois eses meses eu que fixen foi foguearme moito en bares de Santiago, porque como era fillo da noite, todo o mundo me coñecía, pois eu falaba con un montón de colegas que tiñan locais, mira, importa se mañá veñate aquí, antes de ir traballar eu, veñate aquí e conto unhas historias á xente e tal, sí, tomoche unhas cervezas e tal, e mentres esbardallo aquí e probo a ver se lles gusta como conto as miñas anécdotas, vale. Que despois xa houve algún que me dixo, mira, non prefires que che pague mellor en vez das cervezas, porque me estás jodendo, me cago. Dixo, non. Dixo, non te preocupes. E entón, ese primeiro ano, no 2000, eu debí facer unhas 40 e pico actuacións. Claro, non as cobraba prácticamente ninguna, porque eran en garitos de colegas, pero como escola valeume moitísimo. E aí arrancamos. Oe, a min voloume a cabeza que te fixeras porteiro de discoteca para pagar os estudos. Como Eso é moi romántico. Como se compaxina traballar na noite neses after hours aparte que estamos falando, que case son restaurantes de mediodía. Sí. Bueno, e despois atender os estudos. Compaxínase primeiro non sendo moi ambicioso cos resultados. Dos estudos. Claro, tens que ter claro que a mellor sacar unha por ano ou dúas. Non, bueno, isto é porque eu desde moi pequeno, son de familia numerosa, somos 5, e ainda que lle agradezo moitísimo aos meus pais todo o esforzo que fixeron por educarme a min e máis aos meus irmáns e darnos todo o posible, pois non era o tipo que máis cartos manexaba en Santiago, cando chegamos, non? A parte de como xogaba o baloncesto en Ferrol, en plan serio, xogaba nos Estudiantes daquela, en Segunda Nacional, pois tiña que, todas as fines de semana, tiña que facer ida e volta a Ferrol. Para xogar. Entón, claro, para xogar. Entón, ainda que eu vivía nun colexio maior onde tiña todo incluído, pois daquela a min dábame 2.000 pesetas á semana para os meus gastos na casa, e o bus ida e volta a Ferrol costábame 900. Co cal imaginas que a marxe que eu tiña para andar de parranda non era nin para tomar café, nin para invitarlle a moza un chocolate, non era moi ampla. Entón, claro, sempre me chamou a min a idea de traballar e intentar sacar un sueldiño por algún lado para complementar iso, non? E xa a partir do segundo ano de carreira empecé a descargar camións, empecé a buscar cholliños por aí pois puntuais que non me comprometeran moito para o tema de estudar e tal, pero xa a partir de terceiro apareceu a opción de meterme no mundo das copas e tal, e a partir de terceiro pois empecé a ter un traballo suficientemente remunerado, inda que fose simultaneando garitos, non? Bueno, simultaneando non, sucesivamente cambiando dun a outro, alternándoos, pois empecé a ter un sueldo que me permitía xa pagarme as cousas. Entón, pois, decidín que xa estaba, que a carreira iba a sacala, porque estando en terceiro, pode que dá rabia, non, porque os primeiros 2 anos saquei nos limpos, en terceiro xa como empecé a traballar, xa se complicou a cousa, pero como saquei máis da metade da carreira naquela altura que me quedaba, porque máis en económicas daquela, cuarto e quinto eran como moi suaviños, e todo con asignaturas alternativas. Pasabas de ter 7 asignaturas no ano. ¿No? Sí, pasabas de ter 7 asignaturas no ano a ter 4. E ainda por riba das 4, 3 optativas. Entón, bueno, dixen, joder, queda má parte máis doada. Parece que me dá rabia chegar ata aquí non acabar. E entón, xa empecé a manterme eu, co que ganaba, pero non descoidei os estudos, ainda que tampouco me dediquei moi intensivo. De feito, a carreira acabei no 98. É dicir, levoume 9 anos, cando son 5, realmente. Claro. Pero desde o terceiro, pois xa me mantiven eu. Entón, bueno, foi o meu ritmo. O sea, no 98, estou pensando eu, no 98, que eu levaba xa 2 anos na Marina, ti eras o papá da clase, non? Sí, de que clase, se non iba? Non se sabe, claro, non se sabe, se que me dicían, joder, este carallo ainda non acabou, entón...
E non tes aí, me cago en tal. Pero, sí, home, claro, era un veterano de guerra. Como na mili, eu cando entrei na mili, claro, eu botei Onde as... fixeche a mili? Onde fixeche a mili? En Ferrol, pero fixen 8 días. Que dis? O que ois, fixen 8 días de mili porque estaba xa dentro, estando dentro descubrimos que se podía librar por obesidade. E entón, Hostia. claro, era obeso funcional, era hostes, que o daquela. Entón, mira, foi no ano 95, eu no ano 95 debía pesar 95 kilos. Peso agora 110 ou por aí. Quero dicir que pesando 15 kilos menos que agora, a min dixeron que tiña que marchar para casa porque tiña alto risco de infarto. Ah. Non, me foi unha manjanchada todo, porque eu son do corpo. Claro, meu pai era marino. Entón, nós buscamos todas as... Porque o estar traballando, as cousas como son. Eu contra a mili non teño nada malo que dicir. De feito, eu pasei no que nin Dios. Foron 8 días, pero... hai xente... Foron 8 días vos. Foron 8 días maravillosos, sobre todo os 4 últimos sabendo que marchaba. Que non podía máis que vacilar nos cabos. Pero o tema, eu entendo que hai moita xente que a mili lle cambiou para ben, porque había xente que era moi dispersa. Pero hai moita xente que o pasou mal. Pasou moi mal, efectivamente. Pero eu creo que toda aquela xente que con 18, 20 anos estaba en terra de ninguén, o da mili tampouco era tan mala cousa. Mira, vas estar aquí, estás controlado por menos uns meses e aprendes unha disciplina. Depois xa non me quero meter na utilidade a posteriori que pudera ter, pero había moita xente que non querían estudar nin traballar, os famosos ninis que hai agora, e antes polo menos había un ano para ter ali ocupado. No, un ano que iban para ali, o mellor vos poñíanos co carpinteiro, ou co xardineiro, ou con tal, Mira, ou co albañil. Claro, eu abandonei, pero eu tive a opción de sacar o título de buzo, estando na mili. Podería ter sacado e despois exercer na vida civil como buceador, pero bueno, Eu cando entrei na Marina, dixenlle a miña nai, porque eu estaba no náutico de Narón, eu nadaba no náutico de Narón e tal, e dixenlle a miña nai, yo quiero ser buceador e tal. E colleu e levoume a ver a un amigo dela de infancia que era buceador da Armada, Pascual. Levoume a velo e díxome, mira, Fran, si quieres ser buceador, hazte el curso por la calle y buceas cuando tú quieras. Porque si haces el de buceador de la Armada, cuando todos tus compañeros salgan del barco a tomar las copas, tú te vas a quedar buceando. Y cuando más mierda haya en el agua, tú vas a ser el primero en saltar al agua. Efectivamente. Y quitou máis ganas, nunca máis. Claro. Xa non fui un buceador da Armada. Nin Pois buceador da calle tampouco, Nin da calle tampouco. Pois nos daban a opción de sacar o título e despois xa os gestionabas ti como quixeras. A parte, creo que, por exemplo, os destinos despois da instrucción, pois xa eras buceador, tiñas prioridade para escoller, que, bueno, algo había que invitaba a facer o curso, pero como marchei rápido xa non o puiden facer. Oye, eu que son un absoluto descoñecedor da galega, salvo 4 éxitos que houve na galega, non? Vale, encántame que saques este tema. Eu coñecín... Sí, no, sacude abierto, porque son galego falante dende o 2017, entón, de aí para atrás, cultura galega máis ben entraba pouca na casa. Entón, eu coñecín a Pepo Suevos, hai máis anos que o 2017, hai moitos máis anos, por unha peli facendo de cego en Entrebateas. Vale? Eu coñecinte aí, a Pepo Suevos aí, que de feito eu tive un mariñeiro que fixo dun dos nenos da clase, cando saen cego e máis bueno, o personaxe de Miguel de Lira, e máis Mario de pequenos. Pois un dos nenos desa clase foi mariñeiro meu na fragata, cando eu era suboficial xa. Pero o rollo é que pasei de ver a Pepo Suevos aí a darme conta de Pepo Suevos no personaxe do ruso de Matalobos. Entre medias eu non vi a Terras de Miranda, eu non vin nada de Pepo Suevos. Penso, vin Pepo Inglés de cabo a rabo, pero non caín en Pepo Suevos. Non sei por qué, non te vin ata que foi o que pasou neses creo que foron 10 anos de diferencia, entre 2002 e 2012. Sí.
Que pasou? Que pasou de que non me viras? No, que Queres pasou? dicir? Que pasou? Que foi o que fixeche aí? Que Porque fixen? fixeches No, moitas películas. fixe moita cousa, si, home, eso foi a época do esplendor. Vamos a ver, aí empecé con moita forza, no 2001, che dicía antes que empecé Terra de Miranda, con metralla, e daquelas series duraban moito tempo, non eran como agora que son 6 capítulos ou 8. Terra de Miranda durou 138 Me capítulos, cago e en eso Dios, en cuidado. tempo levounos ata o 2006, desde 2001. Entón, 5 anos facendo unha serie, realmente foi unha escola moi boa, mas unha fonte de ingresos moi estable no seu momento. E eu a partir de aí, ou incluso facendo Miranda, paseime por todas as series que había naquel momento na galega, con máis ou menos presenza. Por exemplo, estiven en Pratos Combinados, estiven en Rías Baixas, estiven en Gondar, estiven en Os Atlánticos, Que estiven papel en... facías nos Atlánticos? Porque esa tamén a vin. Sí, Os Atlánticos fixen un capítulo, claro, por eso che digo que foron Vale, paseos. episódico, Claro, vale. episódicos. Eu, mira, nos Atlánticos facía... É un personaxe que me fai moita graza, que lle teño moito cariño, porque era un cobrador de morosos que iba disfrazado, igual que hai o toureiro dos morosos, aquí crearon o peliqueiro dos morosos, que o facía eu. E entón tiña que andar detrás de Manqui, que era o pufante en cuestión, tiña que andar atrás del, e claro, como eu son un tipo moi característico, tanto en fisonomía como sobre todo en voz, o director o director daquela comedia, nunca mellor dito, que era Gustavo Balza, tivo ocorreuselle que se eu podía facer unha voz diferente da miña, da habitual, non? Claro, eu teño varias voces fixadas. Por exemplo, hai unha que é moi similar a como falaba Tonecho, que para certos personaxes paródicos, agora que estou facendo unha webserie, por exemplo, utilizo esa, que é unha forma de falar así, un pouco tal, como Sí. atonechada, que esa é moi válida para cando faz un histrión, pero despois impostar a voz e mantelo nunha cousa que non gravas todo o mesmo día, que hai diferentes sesións, que é tal. Diste, joder, que se a mellor falo así, pero depois o seguinte día, a ver se me acordo, e a mellor non é este tono, xa non se parece tanto. Ou se faz unha cousa un pouco máis ronca, ou se faz tal, pero a mellor non sei. Entón, a mí o de cambiar a voz é unha cousa que, se non a teño moi fixada, dame un pouco de Claro, porque pode non ser igual todas as veces. Claro. Claro. Entón, eu ao tipo lle dixo, mira, que buscas exactamente? Dixo, non, busco unha cousa ridícula para cebarnos xa co personaxe. E entón ocorreuseme en que momento dixe, pois, se queres unha voz moi ridícula, te vou dicir unha cosa, Cañita Brava fala así, é moi ridículo, eu imito moi ben, eu se queres fajo o personaxe falando como fala Cañita Brava, vale? E fixen o peliqueiro do moroso falando como a Cañita Brava. Cuidado co tema. E eso estaba, ao mesmo tempo, coetáneo iso, estaba nesa serie e estaba facendo unha película que se chama Agallas, con Hugo Silva e Carmelo Gómez, que para min Carmelo Gómez é do máis grande nos actores que se dou neste país, e que agora gustoume está moito pouco... na de Territorio Comanche, na que fai. Sí, e en Días Contados está moi ben, bueno, tío, que ten certas cousas, despois, como a todo mundo, ten excelencias que alternan con cousas máis de barrio, digamos, sí. pero bueno, para min era un fulano que era un referente, e que me chamaran para facer unha peli con el, ostra, impactoume bastante, creo que é dos primeiros así grandes nomes cos que eu traballei, non? E estaba, ademais eso, estábamos rodando na Coruña e teño feito marchar da rodaxe de Agallas para meterme no peliqueiro do moroso, falando con Manquiña, tesme que pagar, Lucio, debes meter... E dixe, non, bueno, cousas que pasan. Pero estes anos, eu traballei, que máis cousas houve na galega? En Celavella. Sí, as leis de Celavella. Fixen un capítulo, fixen varias pelis, fixera aquela TV movie sobre os irmáns de Cambre, máis que hermanos,
fixen Agallas, fixen Heroína, Prado Longo, sí, con con Ignacio Ignacio Vilar, Vilar. fixen... Non, eu aquela temporada fixera Heroína do 2004, a rodaxe. Fixen Unha muller invisible tamén, con Gerardo Herrero, no 2006. No, hai O unhas 2006, cantas. Eu estive vendo o teu currículum aí e dixen, joder, cantas tablas, tío, cantas pelis, canto teatro, canta actuación de monologuismo, o sea, de sí, monologuista, canta radio, porque hai moita radio tamén de é antes, radio, sí, sí. Sí, unha sí. barbaridade. Entón, por iso che decía, no, o que pasou foi unha barbaridade, no, todo o que pasou entre medias diso e un pouco como para dar a ver cando un non está nesa onda, no, o pouco que Sí. chega a ver dun tipo que traballou tanto como traballache ti, joder. Bueno, pero claro, pero aí diches coa clave, porque aí, se non eras espectador da Galega, era complicado. Eu nesa Claro, que na época... miña casa víase a galega, víamos Mareas Vivas Sí, e xa, xa. porque a min Terras de Miranda e todo isto xa me colleu traballando. Entón, claro, eu coa mesma estaba no estranxeiro, co barco. Claro, claro, Eu xa claro. non vía a galega, xa non había internet como hai agora para dicir, Claro. sabes, conecto, mi vexo en streaming. No, é que non había iso. Pois entón, claramente o problema era teu. Claro. No, sí, Pero obviamente. tampouco vías as Non che canles estaba botando a culpa, eh? No, mira. Pero quero dicir, eu, por exemplo, naquela época fixen algunhas cousas en Madrid, porque fixera un capítulo en Hospital Central, fixera outra serie que se chamaba Mir, tamén fixera un capítulo, outra para Antena 3, que se chamaba Quart. Fixen algunha cousa por aí, non era habitual, a verdade, son cousas moi espalladas, pero quero dicir que ti tampouco verías a televisión estatal de aquí, se andabas por estranxeiro. Algunha vez, Sí, pero máis contra, estamos falando máis contra o 2000, a partir do 2006 sí que xa había tele. ajá, Antes non, claro. porque claro, os barcos son de guerra, non son barcos de recreo. Entón, No, claro, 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 sí. non levaban 14.000 antenas de satélite para ver a tele, nin hostias, o sea, cando vías a tele víala de refilón, sabes? Dicías ti, ai que ben, que Claro, podemos ver tal, pero pouco sí, máis. sí. Pero resultoume curioso porque, claro, ti saíche Matalobos facendo do ruso. Sí, E señor. tes o orgullo de poder dicir que eres dos poucos integrantes do casting de Matalobos que despois saiu en Fariña. Bueno, Cuidado aí, cuidado aí, bueno, porque poucos máis hai. pois, home, pois agora xa me No, fas poucos máis pensar. hai. O que fai, mira, o que fai de Veloso, que non me sae agora o nome, tío, é Ricardo, que de de verdade. Barreiro, sí. Ricardo de Barreiro Sí, fai de andaluz, creo, en Fariña, de sí, poli andaluz. sí. E xa, non me tires moito máis, porque Morris non sae en E mata... Matalobos, Carlos Blanco non sae en Matalobos, que eu saiba, No. Monti Castiñeira non sale en Matalobos, que eu saiba. Sí ou non? Monti Castiñeira, non. Saiu Diego, o de Eh, Narón, como se chama? o de E Narón máis é despois Xavi Carlos, Deive. e despois Zaera. Xavi Deive, dis ti. Sí, Xavi Deive, que era un dos coprotagonistas, e Sí, despois Zaera, que fixo a sí, última Zaera fixo tempada, os últimos. É que pero estou Monti pensando penso que non, que serie foi que entrou ao final facendo un xornalista, Monti. Eso non foi Matalobos. Non sei. Bueno, poderíamos nos botar aquí a noite Mostrar, non me batallando. acordo, máis. Non me acordo. Eu creo que houbera unha última temporada. Hostia, pero non foi Matalobos, foi que foi? Serra Moura tampouco, non, Serra Moura facía No, outra. coño, Serra Moura era el. Xa, claro, por eso digo, no, pero estou pensando cal podía ser. Pero non Matalobos. Non sei, eu debo dicir que hai unhas cantas series, por exemplo, que seguindo a galega, por exemplo, Eu unha creo que delas, si foi Matalobos, Eu creo unha que delas, pode ser, miraremos. Monti creo que xa é Matalobos na última, porque a última volta de Matalobos meteron un tema de corrupción política que saía aí Manuel Regueiro facendo un personaxe moi potente
que era como un político que era candidato a alcalde, alguma movida Era así, e que se cacique. financiaba co tema das drogas Sí. e tal. E eu creo que Monti facía un xornalista que saía Sabela Arán facendo tamén como unha forense ou algo así. Eu creo que esa última temporada, que estaba como un pouco desvirtuada, Bueno, co pois que viña ponlle, de... veña, sumámoslle a Monti Castiñeiras, Bueno, pero veña, sí, vale, correcto. tres Vale, persoas de vale. Matalobos, con toda a Bueno, a guerra ver, que aí fixo despois a galega para decir que non che conten as historias de aquí os de fora, tal, pero que ao sí, final sí. dese casting só entraron 3 en Fariña. Que para Sí, min foi unha bueno, serie boa, Fariña tamén. Fariña foi unha serie moi boa, foi unha serie moi Sí. boa. E de Quizáis feito, deberan de quizáis para min deberan de ter tido a valentía, no, a fauteza de ter posto a falar en galego os que falaban en galego e punto. E deixarse de meu pai e logo falar todo en castelán. Porque aí sí, había moita xente deses narcos que falaban en galegos sí, sempre. claro, sí, sí. Entón Bueno, quizás deberan de facer un pouco como fixeron os de HBO coa serie este do País Vasco, que metade en vasco, metade en castelán, sabes? E iban sí, subtitulas e punto. E además o galego bueno, non é vasco, sabes? É dicir, dentro do que sí, cabe. sí, sí, podes intuir bastantes cousas. Sí, eu estou de acordo. Eu, todo o que sexa buscar similitudes coa realidade, a Mm. min funcioname. De feito, igual Pero, que me bueno, parece irreal, no, que yo dicía a Luis Iglesias cando estuvo por aquí, parece mi irreal eses cuartéis enteiros, no, de Garda Civil en Matalobos falando todos, meu sarxento, teño aquí o informe, non sei que, sí, sabes? claro, Disti, que Garda Civil sí, sí, son, de Galicia fala en galego co seu sarxento ou co seu tenente ou co seu capitán? Que sí, capitán da Garda Civil fala en galego? porque de feito o 40% son da Almería, de por riba. Por iso. Sí. É que xa Niso, por exemplo, sae máis creíble en Fariña, porque ves a un tipo o malo que puxeron a un galego a facer de andaluz, sabes? Pero fora diso diste, Bueno, aí, pois mira, isto non se sabe, isto porque ti fas preguntas con moito tino. Eso foi unha proposta de Ricardo. O personaxe non era andaluz. pero facelo de fora, ¿no? Porque é que Sí, cadra máis claro. que haxa xente de fora investigando en Galicia. Sí, por eso. Pero eso non estaba previsto en guión, e Ricardo foi o que dixo, pois se ben molaba que fose andaluz este personaxe. E encabuxouse e fixo. O sea que... Pois saíulle ben, non foi, Mira ti, ves? non se vía superimpostado, claro, os que coñecemos os que coñecemos de outros papéis, diste, joder, este Nacho, cuidado, No, É como escoitar Ricardo, é como escoitar o outro facendo de sardinuca na de Primos, sabes? sí. Que diste, un Nacho de Almería facendo de cántabro, sabes? Que diste, cuidado. Bueno, eso son retos para os actores. Sí. Eu agora que eu teño agora unha cousa que teño que facer de asturiano, e a ver que lle lo que pasa aí. Estás pedindo a sinal, ¿no? De televisión do Principado para facer orella, ¿no? No, Oye, chegado... puxeronme aí a un rapado moi maxo a guiarme un pouco. Bueno. Pero bueno, non sei que pasa, porque é esta cousa de que un sempre se escoita distorsionado. Claro, Sabes, eu penso que o digo exactamente igual que él, pero él cando me escoita non lle soa para nada para nada como di él. Entón, te galleguizaste un pouco aí, e tens que quitarle un pouco de curva de tal, e bueno, cago en diola, pois eu escoito para mí que digo igual que él. A ver en que queda, pero bueno. Chegado este momento nas conversas da Lobeira, aparece, mira as luces. Dios. Aparece Doc Brown, que ti coñeceralo, aparece no seu DeLorean. Sí. Imagínate que chega aí o Doc Brown agora polo Velux ese que tes e diche, Pepo, vente aquí o DeLorean e vamos a onde queiras, a cando queiras e a falar con quen queiras. A onde, a cando e con quen falaría Pepo Suevos? Onde queira e a cando. Joder, ese é un preguntón, que se pode afrontar de moitas formas. Esta é para facerte pensar. Claro, no, pero aquí depende para onde a lances. Se a lanzas para o sentimental, pois evidentemente, meu pai que me falta desde 8 anos, pois
tentaría recuperar algún momento, pero bueno, tamén che digo que como o coñecín e botei moito tempo con el, pois é unha cousa que polo menos xa puiden facer, tiraríame para algo máis fantasioso, para o mellor para a miña mitomanía extrema. Eu creo que, mira, se pudésemos ir onde nos dera a gana, non che sei dicir onde era o sitio, pero iríamos ao último partido de All-Star que xogou Magic Johnson despois Cuidado. de saber que tiña o SIDA, que se retirou e volveu a xogar un All-Star que tivo un final que eu creo que das poucas veces que eu lembro chorar de emoción vendo o último partido e o último minuto que se... Bueno, que eso ainda agora me acorda hostia, vino 1500 veces eso, ese minuto. É o momento no que ele está na pista e ele era moi amigo da Isaiah Thomas, o base de Detroit Pistons, que era compañero dele e tal. Entón está acabando o partido e de repente colle o balón a Isaiah Thomas e empeza a facer virguerías, a botar o balón en medio das pernas, a facer ali un pouco rollo Globetrotter e tal. Entón vai Magic Johnson e lle pide ao que defende a Thomas que lle deixe defendelo a él para xogar un contra un ese ataque. Porque como son colegas e tal, entón poñense en plan vacilar, pero vai acabando a posesión e Thomas ten que intentar meter a canasta, o Magic defendio e non a mete. Entón collen o rebote, hai un ataque moi rápido tal, e en contraataque mete canasta o equipo de Magic, unha cousa xa moi rápida, e xa volven a atacar os outros, os do oeste, e o que ten o balón é Michael Jordan. E entón Magic volve a facer a mesma historia, que é pedirlle o que defendía a Jordan que lle deixe el defendelo. Se pon a defendelo, e o Jordan vai como un tolo a intentar meter a canasta, e tamén lle sai ben a defensa a Magic e non mete. E entón colle o balón e quedan 15 segundos de partido. Entón ataca o equipo de Magic e lle dan o balón a él. E entón vai Jordan a defendelo como un loco para que non me cajo en diola, para devolver ya tal. E o tipo ali, encima del, pegado, coméndolle as orellas, e vai o Magic, que está botando o balón, quedan 8 segundos, xa non se sabe se vai tirar, se non vai tirar, e de repente o tipo dá un paso para atrás, e desde 9 metros lanzase unha medio remanguillé, e ella clava no fociño de Jordan. Ou de Thomas, xa non me acordo ben, porque Jordan se puxera para que non lle pasaran o balón. Despois, unha vez que se puxo a botar, non me acordo que non defendía, non sei se era Thomas. E ver esa canasta do tipo que está xogando de favor porque non se sabe se vai morrer pasado mañá, porque naquele momento o SIDA estaba a cousa como estaba, tal, que era o meu ídolo de sempre, non? E tal. E eu estaba vendo en directo, porque era desas veces que ainda quedabas ata as tantas da noite para ver a NBA, e a mí me pegou así un escalofrío, tío, que me quedei e dixo, no, hostia, non pode ser, tío, no, isto é un cierre de unha carrera de un tipo que non podes nin guionizar. O sea, este último minuto vino 500 millóns de veces. Se me ven buscar ahora no DeLorean, marchamos para ali e me poño en primeira fila ao lado de Jan Nicholson para saltar a darlle un abrazo ali ao medio do campo. Está ben. Oe, como... refírome, pasache de Matalobos a Fariña, moito traballazo tamén, poderíamos pasar 10 minutos ou 15 lendo todo o teu currículum, pero quen o queira ler pode ir a peposuevos.com e aí o ten, pode consultar todo, además está todo, absolutamente todo, salvo, coido que non vin, ese papel de comisario de Carballark na webserie Galician Crime. Sí, que eu creo que sí que está, non o puxen. Sí, porque nos deron o Mestre Mateo, ademais, por esa serie. Claro, é que por iso che digo, é que foi o Mestre Mateo, a primeira webserie, no, que levou o Mestre Mateo, non foi? Agora pillasme, non sei se... Pero foi das primeiras veces que había categoría, eso seguro. Se non foi a primeira, anduvo ya aí, pero moi recomendable, ainda estiven vendo hoxe un par de capítulos,
e tal, Carballorc, Carballón. Uau, tío, estábamos facendo o mapa deso. Foi unha Chicago pena que non como era? seguimos. Chicago de Compostela, como era? San Chicago Chicago de de Compostela, Compostela. pero tiñamos un montón delas. Tiñamos Kansas do Morrazo. O sea, estábamos facendo É boísimo. estábamos facendo un mapa. Hostia, é que ata vin outro día. Non sei se foi no ordenador a listaxe que estábamos facendo. Todo así un montón Hai que de facer ese sitios. mapa. Eu convídote a que fagas ese mapa. Estábamos facendo. E se non o faz, pásame a lista que o fago eu. Pois hostia, foi unha mágoa que non seguíramos, porque era moi divertido, eu pasaba moi ben aí. Además era humor deste tipo tipo agárralo como puedas ou cosas así, o Sí, sea, era sí, moi era un era Leslie Nielsen, era Hot Shots. sí, como se chama? Non me sale agora, pero era moi básico, o sea, moi Sí, un caga un culo humor pedo pis. sí, pero moi graciosa, a verdade Sí, que sí. humor. Era facilón, pero sí que o pasei moi ben, como se chama Kowalski. Chamase Kowalski, aí está, era o o inspector comisario Kowalski. Comisario O Kowalski era, comisario, ¿no? sí. Comisario Pois, Kowalski. mira, ese papel, acórdome tamén, eso comentáramos Osvaldo, un día que fomos a actuar, hostia, tío, Dawson. El inspector Dawson. o inspector Dawson, comentoume creo que era en Gomesende. Fomos a actuar a Gomesende, provincia de Ourense, a unha especie de verbena rara que tiñan uns asentos como os dos centros de saúde así todos postos nunha ringleira e tiñanos amoreados detrás dun palco de obra que había ali e de repente acabou de tocar os trovadores, eran os trovadores, acórdome, e actuamos eu, Sergio Pazos e máis Osvaldo. E me dixo Osvaldo aquel día, díxome, mira, temos aí un proxecto tal que che quería comentar porque me encaixa nun personaxe aí cojonudo tal, xa che mandarei a idea, dixo, manda o que queiras. E hostia, depois me explicou o rollo e dixo, vamos pa diante o que faga falta. E ao final non fixemos parece que 6 ou por aí, non? 7, penso que hai 7, sí. Sí, pois aquí xa tivemos a Pedro en paz descanse, tivémoslo, a Osvaldo, a Lucía, tivemos mesmo a Víctor Grande, entrevistámoslo tamén falando de guións e de todo isto. Crack, sí, Víctor. Tipo moi a Iago, moi que foi o responsable daquela da banda sonora tamén. Tivemos uns cantos. A Marcus, que facía de malo nun dos episodios. Sí, aí houve varios grandes cameos tamén, sí. Sí. O Caxoto tamén andaba por aí, sí, había moita xente. Pero mira, Dallas de Rei tamén está. Provincia de Lugo. Eu de Dallas fago moito o chiste de Kennedy. O de Kennedy, non? Foi a Dallas e levounas. Claro, foi a Dallas e levounas. Que non che pase como a Kennedy, que foi a Dallas e levounas. Sí. Eu cando era pequeno facíamos ao revés. Era... Oes como se chama a serie ese que botan na tele que hai un que se chama JR que ten un sombrero tal, entón decía outro Dallas, e entón ti pegabas e dicía recíbelas. Que malo. Oye, como unha das cousas que me pareceu curiosas, non? Porque estivemos facendo uns programas sobre cinema, analizando os Goya, analizando os Sorogoyen, analizando os Mestre Mateo, os Mestre Mateo e analizando tamén pois os Óscars, non? E analizando os Goya, tivemos que ver as bestas, claro, obviamente. E aí había unha personaxe dentro das bestas, que era un señor que vendía ovellas, e dixen eu, a ser Pepo Suevos. A ser Pepo Suevos. Pero quedounos ese resquemor de dicir, por qué? Sabes, é dicir, ti bicha a película, non? Cando a votaron, como din, cando votaron a película. Vina, sí. Entón, primeiro que a nós deunos a sensación de que son como dúas películas, vale? Que se parten no medio, no? Cando pasa o fatídico pasa a acontecer que acontece no medio da película. Esa unha. E logo outra que non acabamos de entender, e non é por quitarte o chollo, pero que está ben feito,
pero por qué? Por que hai esa escena, esa secuencia de vai a tipo ao mercado, un vendedor de ovellas tenta engañala e vense coas ovellas po coche? Pois eu creo Para que darte a ver esa secuencia ven a dicir que despois de todo o que pasou na primeira parte da película, a tipa non se achanta non se e non se amilanou, vai non? deixar tomar o pelo. Eu creo que un pouco é posicionala a ela nese rol de que agora eu decido da miña vida e así como decidín que non vou marchar daqui, a pesar de que pasou o que pasou, voulle deixar claro a todo o mundo que agora eu son unha máis. Sí, porque aparte na primeira parte como que ela aconséllalle a el non facer Sí, depende que cousas e el como que pasa dela, ela non ten exacto, decisión diso. Sen embargo, na exacto. segunda parte, pois como que é máis ela a que leva as Claro, e pantallas. incluso dentro da miña participación hai unha primeira parte na que ela ven onde a min, acompañada por un lugareño, que lle aconsella deixarse estafar, porque ela inicia a parte da estafa propiciada polo outro castrón, que era sendo amigo seu, non lle aconsella ben, porque tamén ten esa visión de que é unha muller de fora e que está na circunstancia que está e que é mellor que se deixe manexar e que non entre en confrontacións, pero despois cando vai ela soa, apreta as carabillas. E entón eu creo que ese é o sentido desas secuencias e desa mini trama que eu aporto á película, que podería ser moito máis romántico e soñador e dicir que Sorogoyen me quería ali sí ou sí, buscou como fora a maneira de ter un dos mellores actores de Europa, pero prefiro inda que sei que hai unha base de verdade nesto que acabo de dicir, prefiro buscarlle a lógica Oe, narrativa, que creo que ten. rodastes díxome un paxariño, díxome o que lle buscara as localizacións a Sempre Xonxa, Manolo González, que esta peli rodouse na mesma localización. É dicir, na mesma aldea onde se rodou Sempre Xonxa, ou Mm, nos arredores, por aí cerca. mm, hai un Non? cruce hai interferencias, Sí. hai un cruce de informacións. No, vamos a ver, esta peli está baseada nunha Sí, historia real que en pasou Santoalla. Santoalla. Bueno, pois en Santoalla é onde se rodou Sempre Xonxa. Vale, e esta non se rodou en Santoalla. Isto non se rodou en Santoalla, isto rodouse nunha vila que pertence a Vilafranca do Bierzo, Vale. e despois houve múltiples localizacións Sí, para alternativas e tal, paisaxes e moitas todo delas isto. en Galicia. De feito, a feira de gando na que saio eu é en Becerreá, pero o que ven sendo a aldea, onde está a casa deles e tal, iso é en Vilafranca do Bierzo. No Bierzo. Sí. Como foi rodar unha produción desta índole, no? Porque entendo que había cartos ata debaixo das cámaras, no? Para calzalas. Bueno, a min pouco me chegou dese carto. No, refírome Con respecto a que outras cousas. se tense que respirar un ambiente diferente a, por exemplo, pois eu que sei, a rodaxe dunha serie modesta da Sí, TVG, de Galicia sabes? Crime, queres Claro, dicir. por exemplo. Por exemplo, sí, Sabes, que o ten que mesmo haber unha bocadillo. diferencia, é dicir, ten que haber unha diferencia grande entre unha produción tipo Sorgoyen, que aparte era unha coproducción hispano-francesa, no? E de feito triunfou moito en Francia a película, polo que eu Sí, souben, sí, sí. e unha peli pois modestiña galega, sabes, que diste, joder, é que as subvencións non son as mesmas, ou mellor os cartos que traía Sorgoyen non son os mesmos. Digo, como se respira ese ambiente nunha rodaxe tan grande? O pouco que ti Pois, estiveche, claro, porque supoño que serían uns cantos días, no? non, eu As estiven secuencias. 2 días, nada máis, pero Claro. me cadrou un deles, cadroume que se cadra era o día de máis dispendio, porque rodábamos nunha feira de gando e ali levouse gando pero a mancheas.
Ali había ovellas, porcos, touros, vacas, becerros, burros. Ali leváronse camións de, o sea, Claro, a facer figuración. montouse unha feria a base de talonario, Sí, non sí, era a sí, sí, feira sí. e No, aproveitaron para rodar, non era o día de que feira, sería o que non, non. faría o mellor Oliver Laxe. Aproveitaría a Exactamente. feira e metería ali os actores Exacto. e tal. Claro, claro, non, Este ali montou a feira para rodar. este montou a feira e entón as vacas muxía cando dicía el, porque estaban pagadas. Había un tipo co Algún día rabo habrá. collido. Sí, no, foi duro controlar todo eso, é un ambiente bastante pouco propicio para rodaxes, pero efectivamente sí que veías que ali había, primeiro había esa cousa de que non pasa nada, volvemos a rodar outra vez, volvemos arriba, non era esta cousa de non tiredes, non disparedes máis que hai 6 balas, Claro. sabes? Eso notase moito que cando a cantidade de balas é infinita, pois ti traballas con outra seguridade, porque non tens Claro. medo ao risco, ao fallo, sabes, hostia, pois teño que ter moito cuidado porque non teño moitas repeticións. Eso sí que che dá unha tranquilidade e vas ben, pero se cadra polo tipo de historia que se contaba, polo entorno da rodaxe, eu o que máis apreciei en canto a factor diferencial, eu creo que é a forma de actuar del, do director. O sea, se a mí o que me impactou de traballar con Rui é que o tipo é clarísimo no que quere, é clarísimo en dicilo. E eso me parece. Non foi Sorogoyen o que dirixeu aí? Sí, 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 sí. Bueno, Sí, Rodrigo Rui, chamalle Rui a vale. xente que ten certa confianza, e eu Vale. atrevíme tamén a chamarlle. Non che dixo que non, non? Sí, non me dixo que non, pero de feito desde aquela chamolle Rui, as veces que volví falar con el, Pero refírome saíume que é sí. bon director, que saca bon material dos actores. Sí, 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 sí. Sobre todo eso, nestas cousas, creo que a claridade de ideas é fundamental, é fundamental. E despois hai xente que ten moi claro o que quere, pero non ten tan claro como transmitilo. Claro. E neste caso tampouco ten problema. É bastante bo comunicador e recibe moi ben calquera proposta, bueno, de luxo, de luxo. A verdade é que a relación en rodaxe foi maravillosa. Unha paciencia, porque xa che digo que o entorno non era nada idílico para rodar e non tiña problema. Non, volvemos atrás, non pasa nada, pero que está, joder, pero que están cagando as vacas. Bueno, pues nada, recóllese e volvemos, tranquilo, non vos preocupar. Tal. E eu creo que eso foi o que máis me impactou con respecto a outras producións. Evidentemente a pasta, claro que axuda, porque se normalmente unha peli ti tes que facela a correr en 5 semanas e aquí poden ter 13, pois vai ser moito máis claro. Eu por exemplo, notei agora na última serie na que estiven, unha serie que era unha coproducción mexicano-argentina para unha plataforma americana que se chama Paramount Plus, unha serie que agora xa se pode ver en España, nunha plataforma que entrou agora que se chama Sky Showtime. Ajá. Que sería? Pois hai unha serie que se chama Los Enviados, que xa tiña unha primeira temporada rodada en México e a segunda temporada viñeron a rodar a Galicia. Claro. E entón eso ven de América, ven con ferro quente, ven con dólares. E entón aí notamos moito como para facer 8 capítulos botan 5 meses, faz 4 folios ao día, e aquí ti colles Saudade de ti, que é a serie que hai en Galicia hoxe en día, ahora mismo. daquelas épocas nas que había 7, 8, pois agora quedanos unha, mira que ben. E ao mellor en Saudade de ti, nun día de rodaxe, pois hai que facer 23 folios. Cuidado. E ali, pois fanse 4. Entón, esas son as cousas onde se nota que hai cartos, no tempo que podes dedicar tanto a iso como, por exemplo, a ensaios previos. Porque, por exemplo, nas Bestas, para ser unha cousa de 2 días que tiña eu, que son 2 secuencias nunha película de 2 horas
Bueno, non son 2 horas, sí, son 2 horas. 2 horas 2 e horas e algo, cuarto. 2 horas e Sí. algo, sí. Sí, 137 minutos creo que son exactamente. Mm. Pois eu aparezo nun minuto deses 137, eu tiven a posibilidade de ir a facer ensaios a BCRA no sitio onde íbamos a estar, de coreografiar xa a secuencia e de marcar as posicións con antelación á rodaxe. Eso no 99,9% dos proxectos nos que eu estiven tendo esa presenza, esa cousa, esa aparición residual dentro do proxecto, é inconcebible, é imposible, é inviable. E O aí, sea, pois, ponte aquí, pum, rueda, pum, claqueta e adiós. Veña, exactamente, chao. Pepo, moitas exactamente. gracias. Enténdese che ben, sí, xa está, pero tropezou un pouco, ali, bueno, é natural que tropece, que a xente é torpe. Ala, arreando. Torpe natural del, así. É natural. No, bueno, a ver, normalmente como isto pagan por sesión, unha vez que che pagan, ti tens que estar o día inteiro ali, toda a xornada laboral, entón, sí que é certo que moitas veces, pois facemos outra, quer dizer, a nós non nos aporta nada que ti marches ás 4 da tarde se a xornada acaba ás 9. Entón, Claro. vámoslo facer as veces que faga falta para que quede ben que o día que ves. E entón, Claro. se eles o estiman pertinente, aí non hai prisa. Sempre cando haxa tempo. O carallo é que volvas outro día, aí onde se nota se hai carto ou non hai carto, para facer o Claro. mismo. Pois se volves o segundo día, ao mellor xa non había Claro, esa previsión no orzamento, non? E xa din, exacto, aí xa empezan os rapidito, problemas. Pepo, que temos media jornada nada máis. Exactamente, exactamente. Si hoxe hai que facer os dous teus máis os 23 do día normal. Sí que Oe, facer. andades últimamente con espello espelliño. Como Sí, xurdiu esa idea? Esa idea, tipo, é unha especie de cámara café, pero nun macro, non? Unha sí, cousa máis ou así. menos. Sí, é. Bueno, un pouco a premisa é que ubicámoslo nun almacén de supermercado, onde de repente un día, por obra do Espírito Santo, colocan un lavabo co seu espello e detrás do espello colocamos a cámara. Evidentemente non é un formato de cámara oculta onde o xefe vixía os empleados, que podería ser, pero a nós a excusa que temos para traballar en primer termo diante da cámara fixa, pois é que vamos ao espello a mirarnos as olleiras ou a ver se temos a barba ben recortada e a partir de aí, pois operamos. Pois mira, isto xurde nas épocas da pandemia, que é onde xurdiron un montón de proxectos que algúns foron adiante, outros desapareceron e outros nin sequera viron a luz. Un deles foi unha especie de late night que facíamos para YouTube, que se chamaba Veiga Sicilia. Veiga Sicilia. Veiga Sicilia, sí, presentado por Miguel Veiga. Entón eu tive a ocurrencia de poñerlle ese nome, porque como facíamos en Vilanova da Arousa, a zona de viños, pois dixemos, mira, facemos unha chiscadela ao sector e máis metemos o teu nome no título do programa, perfecto. Son esas cousas que somos Roberto Vilar e Maxeus, que podemos Radio Medellín. De meter os nomes propios tamén nos títulos dos programas. E o caso é que fomos estuvemos aí un tempo, por avatares da produción, pois eu desvinculeime dese formato cando pasaron 10 ou 12 capítulos. Pero un das persoas que estaba ali, metida nese fregado, é Gonzalo Torrado, que ten un supermercado en Vilanova que se chama Supernito, que é un local de referencia, un supermercado, sobre todo a nivel cárnico. De feito, eles anuncianse como o paraíso da carne. E eu que non son bebedor, xa escoitei por varias fontes esta información. É o paraíso do alcohol, tanto a nivel de viños como de outro tipo de elaborados como whiskies ou tal. Creo que traballa marcas que moi pouca xente ten, e aparte creo que con prezos moi competitivos. Entón, hai auténticas peregrinacións a Supernito, sobre todo no verán, cando chega toda a mesta veraneante para aquí, pois empezan a aprovisionarse no Supernito e é un escándalo. Entón, Supernito xa foi patrocinador dunha sección que eu facía en radio, que deambulou por algunhas emisoras con este Miguel Veiga,
co que fixemos despois o Late Night, e chegou un momento no que, bueno, pois tamén desapareceu esa sección en radio, pero de Supernito quería que eu fixera algo con el. El ten moi claro que o futuro está nas redes sociais e en internet, e dixo, vou destinar algo de orzamento do que usaba para xornais, para radio, para televisións autonómicas, non, destas locais, pequenas e tal, e vou non meter en crear contidos cibernéticos para redes e para xa un entorno Joder, pois que ben, non? internautico. Claro, non, maravilloso. E entón dixenlle, mira, podemos facer unha cousa que non nos leve moito carto, que é sen necesitar montador, necesitando un equipo mínimo a nivel técnico e con poucos actores. Entón, parimos a idea de crear esa parella de compañeiros de traballo que traballan no super, onde hai esa tensión sexual por parte del, pola dela é tensión de non me rompa a cabeza, máis ben, e dixemos, a ver que tal funciona isto a nivel de química, bueno, a ver, e nos disparamos, ademais con esa novidade que é a aposta por Ruth Núñez, que é unha maravillosa cantante de orquestra xa desde hai moitos anos, actualmente en Lao Cabán, pero con unha trayectoria que, pois, se o meu currículum é grande, pois o dela, imagina. Pero ela tiña certas inquedanzas como actriz. Teño que dicir aquí, aproveito para saudalas as dúas, tanto a Ruth como a Fátima Pego, coa que eu fixen moitas cousas na pandemia, a nivel tamén de redes sociais para empresas, fixemos así algúns vídeos pseudo-corporativos, sempre en plan cachondeo e tal, pero que nos deu, pois, certos ingresos extra en momentos complicados. E Fátima estaba tamén en Veiga, Sicilia. Entón a idea era que Fátima fose esa compañeira de Cholo, do personaxe que eu fago na webserie. Que pasa? Que Fátima estaba traballando naquele momento en Televisión de Galicia, de reporteira, con os horarios caninos. Ademais tamén empezaba a traballar a orquestra. Porque está no Malicia, penso, non? Fátima non estaba no Malicia Noticias ou no Sabadeando. Estaba en Hora Galega, non sei se no Malicia fixo algo, non sei. Nun de polas mañás, pode ser? No, no que está... Ese que empeza como ás 8 da tarde. Antes do telexornal, sí. Sí, que antes se chamaba Fun polo aire. Sí. E nun xiro destes que fai Televisión de Galicia. É como un Galicia directo, como un España directo de Galicia. Unha cousa de ese cambio increíble de contidos e tal, siguen facendo o mismo, pero cambiaron o presentador. De Bamboleo a Sabadeando, sí. De Bamboleo a Sabadeando. Sí, exacto. Era Bamboleo, ahora é Sabadeando, pero é o mesmo programa, no mesmo estudio, cos mesmos presentadores e co mesmo equipo directivo. Sí, todo igual, incluso moitos do mesmo personal. Sí. E entón, bueno, pues Fátima tiña bastante lío, como empezaba tamén coa orquestra, con ensaios e tal e cual. E entón, como eu estou bastante vinculado coa Orquestra Loca, agora tamén últimamente. Iba che preguntar, ahora que falabas de orquestas. Sí, pois comentei, dixenlle a Ruth se lle apetecía probar a facer ela o personaxe ese, e dixo que sí, que se apuntaba un bombardeo, e empezamos. A verdade é que ben, a mí sorprendeu-me para ben, porque é unha rapaza con moita escoita, moita capacidade de reacción, que eso para traballar un formato como ese, que ao principio escribín os guións e íbamos máis ou menos á literalidade do guión. Xa intentaba meter os chistes desde un principio, pero cando vin que ela reaccionaba ben e que escoitaba e que asumía as burradas que eu podía dicir, dixen, acabouse. Aquí agora vou facer unhas propostas de chistes en guión, por si quedamos un pouco espesos, pero todo o que veña na rede lanzámoslo a ver se tal. E entón xa evolucionou hacia unha pequena apertura de diálogos, de impro, e despois da primeira temporada fixemos unha segunda, que se está empezando a emitir agora. De feito, esta semana empezamos co primeiro, onde xa abrimos un pouco o espectro de personaxes, xa se van ir incorporando novos actores, e onte gravamos a temporada 3, porque nós gravamos unha temporada nun día, 7 capítulos, gravámoslos no mesmo día. Que son episodios de 6-7 minutos, non? Mais ou menos. Sí, empezaron sendo a idea era 4,
Pero e 4 é moi escapounos algún pouco. paseis, É que 4 é moi pouco. é moi É que pouco, é que escapounos mira, algún paseis. eu participo no Chanfaina Lab e facemos curtas, vale? As curtas, o Chanfaina Lab pídeche que, por favor, non as fagamos de máis de 10. Pero que Sí, condensar algo en 6 minutos tes que contar moi pouca cousa, Ten que ser unha historia bueno, bastante, sí, sabes, moi hai que ir ao medidiño gran. todo, moi Sí, no, medidiño pero todo, claro. vámonos. A ver, aí o que buscamos, as historias son, digamos que son excusas. Non, ti normalmente cando abordes un proxecto grande, por exemplo, eu teño unha cousa agora na cabeza que estou dando voltas e a ver se me decido a escribilo, non sei para qué, porque é moi difícil colocar un guión a día de hoxe, Mm, pero se ti tes unha historia chula na cabeza, grande, potente, ou mira, vamos ao musical, xa que estamos co da orquesta, si xa integramos todo. mm, Nós mm, acabamos de estrenar un musical que guionicei eu, onde partimos da canción Unha noite na era do trigo. ujú. Ti escoitas a letra desa canción e ti pensas nunha parella nova que se ten que separar, el ten que marchar para a América, ela queda aquí afundida e a cousa acaba mal porque se fala dun cadáver no fondo do mar e unha tumba nun outeiro. Ti a partir de aquí fantasía o que ti queiras. Eu collín e empecé a montar unha historia a partir deste esquelete, ramifiquei as partes boas, as partes malas, a parte que é máis de migración, a parte na que falamos do amor, a parte da morriña, a parte do drama, a parte da festa, fun colocando todo e montei unha macro historia a Ujú. partir desa, desarrollando. Moi ben, pois cando tides unha gran historia para contar, aí é cando podes facer un proxecto potente, unha peli, un musical, incluso unha curta, porque ainda que a historia sexa grande, podela resumir, non? Se ten Mm. a enxondia suficiente. Que pasa en Espello Espelliño? Que as historias non son grandes, en ningún momento. As historias son chatarradas que nos valen de excusa Mm. para botar un anaquiño de dispersión, de risa, de expansión, de cachondeo, Sí. de acoso no sentido máis radical da palabra, inda que sea desde a gracieta, pero dun pobre papostis que se quer enredar coa súa compañera de traballo e que ela tenga suficiente enteireza, formación, educación e empoderamento como para pasar del sin tomarlo a mal, porque Pasar del sabe que educadamente, sí. educadamente, Dicindo, mira, no. exactamente, sin tomarlo a mal porque sabe das limitacións do tipo. Entón, xogamos a eso con diferentes momentos de humor, pois o que non fomos capaces de cualificar antes en Galicia crime, non lle tomamos a palabra, eu aquí sí que a topo rápidamente, é humor chatarrero. É chatarrero, Chatarrero. é inmediato, é unha cousa así Pero como como lle chaman? noutras Ti telo que saber, como lle chaman o humor este de golpe, de palo e risa? slastic. É o slapstick, joder, ese Sí, humor é slapstick, basicamente sí, é o humor máis básico que hai, o da sí, sí, caída, o do claro, claro. tropezón, o do chiste moi Sí, fácil, é dicir, eu víate, joder, estiven vendo o primeiro outro día, dixen, vou ver o primeiro porque xa o tiña prometido dende que saleu, non? Dixen, vou ver sí. o primeiro e tal, porque me facía moitas gracia que poñedes un gag de anuncio en Instagram e fíxome tanta graza o da lata de o da lata de salsa de espaguetis. Sí, Fíxome tanta gracia que dixen, vou no ver, joder, tal. E propúxenme ver un de cando en vez e los vendo, no? E tal. sí, Joder, é que xa a ves vir. É que dicir, é o típico gag que está lo vendo claro, vir. Que claro, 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 está así e aí lle dá. E diste, claro, hostia, claro, é que é Slastic puro e duro. É claro, moi claro, básico. é que aquí, así como noutras cousas, sí que intento pecar de profundo e buscar a reflexión e mandar segundas mensaxes e mascarar algunhas cousas para dar que pensar e tal. Aquí o que pretendo é unha cousa automática, Sí, soltar de a risa. asunción rápida, sabes? Mm, É como as medicinas, como a pantalla total, de absorción mm. rápida, que non teña que estar reposando aí, no, porque buscamos esa lixeireza tamén, un pouco porque ten que ser moi dixerible, sabes? É un Sí. entretemento
que incluso ás veces pode pecar de demasiado básico. Pero creo que o que busca tamén o meu cliente, porque ao final sí que é certo que isto é un negocio, así como creo que o 98, antes que di unha cifra que non lembro antes, para falar dos ensaios, pois agora vou dicir, o 99, non sei canto de por cento das web series son de Clocló, iniciativas que asume o que ten a idea de facela, o guionista, o que ten a inquedanza, o E director, todo o mundo vai por favor. e todo o mundo vai polo amor á arte, pois aquí, en realidade, si é un negocio. Si é un negocio porque nós estamos cobrando equipo técnico, equipo artístico, temos un salario por ir traballar ese día. Entón, hai un produtor executivo, e o produtor executivo ten un obxectivo a hora de facer este produto. Entón, pois el o que quere, sobre todo, é poñer o supermercado en primeirísima plana. Entón, facemos moitas trapalladas, saen un pouco incluso do día a día do seu supermercado. Sabes, non é... Eu moitas veces lle consulto, mira, eu propoño aquí agora unha tal que hai unha lesión de un que se cortou a tal. Dixo, me cago en diola, eso non o metas porque ainda pasou hai 15 días, estamos jodidos. Porque, o sea, por dicirche un exemplo, non foi un caso verídico. Pero que hai reunión, hai reunión con Nito para ver que se toca, que temas se tratan. Eu paso o guión e que me dé a súa opinión, non? Pero sí que é verdade que el di, joder, pois isto é moi de super, pois isto mola contalo, pois veña, vete aí. De repente, pois, metemos outra cousa que non ten absoluta nada que ver. Por exemplo, aparte que eu cando me poño a escribir estas cousas, son absolutamente disperso, como guionista son un desastre, son o tipo menos metódico da galaxia, non? Eu, por exemplo, este capítulo que sei a última vez, que empeza con Celia, co personaxe que fai Ruth, probándose un pucho de lá diante do espello. Eu empecei no así, díxemo o de probar o pucho porque necesito un motivo para estar cerca do espello, para poder plantexar o capítulo, porque temos que estar cerca da cámara, claro, non podemos estar moi longe, pois senón perdese moita acción. Entón, para estar cerca da cámara hai que ter unha razón para estar cerca do espello. Porque eu penso que isto pegou un petardazo agora mesmo. Que pasou? Que me dix? E foise a porra. Agora estamos de volta. Estamos de volta, sí. E onde quedamos? Porque pegou un petardazo isto, que ela se estaba probando un pucho de lá. Sí, estaba probando un pucho de lá, sí. Pero eu esos capítulos sempre os empezo coa premisa de que hai que estar cerca do espello por algo. Probando un pucho, mirando as orellas, ou como me dou este dente, non sei se non me caerá. Necesito unha excusa para estar cerca da cámara, para poder traballar en primeiro plano. E entón, o do gorro era a excusa para empezar o capítulo. E como ela miraba para o espello e dicía, pois sí que me queda ben, pois sí que tal. Pois entón, xa estaba eu que iba a contar outra cousa que non tiña nada que ver co gorro, o gorro xa non pintaba nada aí. De repente, empecé a arrancar con historias de gorro, de narcisismo, de non sei que, de se te miras moito no espello vas te convertir na madrastra de non sei quen, de non sei que... Bueno, empecé a enredar algo que non tiña que ver e me levou o capítulo para outro sitio e ao final, co que tiña pensado ao principio, fixen outro novo e ese cambiaron todo. Estou falando solo, creo, non? E punto. Non estás falando solo, non estás falando solo. A imaxe tú a teño conxelada aquí e sí, é que está fallando e non sei ben nin por qué. Non sei ben nin por qué, porque temos toda a cobertura aquí. Pero isto é unha cousa de tempo. Mira, a ver se vamos caducar. Non, que este non caduca. O que pasa é que non sei por que me fai estas cousas a veces. A veces pasan estas cousas. Cousas do directo. Non, o tema da cobertura é un mundo. Da cobertura dá pa moito tamén. Dá. Me cago da cobertura. Explicaranme a min que o da cobertura, bueno, eu que agora estou en Madrid, por iso non concibo que haxa estos erros aquí. Coño. Porque outra cousa non haberá en Madrid. Agora, antenas de telefonía, cuidado. Traballanas, Sí. Pero, Cona, eu son da Lobeira, de San Sadurniño, a zona de San Sadurniño contra ti, eu vírate a ti.
No, vírante Lucía, a miña muller, máis unha pandilla en Igrexa Feita, creo que forades Zaera máis ti, En Bardaos. en Bardaos, fora. Bueno, pois eso, en Bardaos, que eu ia ir e non puiden porque estaba aquí en Madrid. Ah, Entón dixen, carallo. pois vai a Foi mágoa a miña tamén. primeira actuación despois da pandemia. Que de feito tiña aquí apuntado, pode ser que foras tamén, que tiveras o orgullo de ser o primeiro famoso galego en coller o COVID. Home, que saíra, a ver, é que aquí é onde hai que primeiro hai que matizar o que é un famoso. Bueno, home, a ver, pódese dicir que Pepo Suevos é famoso? Sí, pódese. Non sei. Home, tivo repercusión, desde logo tivo repercusión. Eu cando collín o COVID fixen un vídeo publicando porque a semana anterior eu estivera dando o pregón na festa da cachucha de Pazos de Borbén, que non sei se tiveche a honra de estar ali, pero eu calculo que foron unhas 4.000 persoas. Cuidado. Había rumores de que había un virus, pero aquí non tomamos de carallada. Entón, os bicos apertas, as fotos coa miña abuela que te ve sempre, e ven aquí saludar a tal, fai unha caricia ao can. O sea, o que tal confraternicei aquel día, que sempre o fago, claro, porque tamén é unha das partes do chollo, non? Cando vas dar un pregón, cando vas en calidade de persoa, como diste, famosa, teste que un pouco entregar a esa causa. E foi tanta xente coa que eu interactuei aquel día que dixen eu, mira, vou facer unha publicación dicindo que teño COVID porque se a xente que estuvo naquela festa terá ben extremar as precaucións cos seus maiores, que son os que están como máis vulnerables. E entón, publiquei o vídeo con esa idea, simplemente de cuidaos que estivestes comigo estes últimos días que hai isto. Me cago en diola, chico. Me cago en diola que tal se liou. É que eu recordo escoitarte na radio, joder. Falar Sí, co Kiko Novoa no Galicia por diante, creo que fora. Sí, falei con todo o mundo. Mira, Land Rover, eu son un dos fundadores de Land Rover. Por eso antes te dixen que se falamos da televisión de Galicia que non iba a andar con caralladas. Porque a mí me gusta dicir as cousas cando son certas, creo que non hai por qué Enmascaradas. non contalas ou disfrazalas ou edulcoralas ou se procede, contanse e se contan como son. E eu son fundador de Land Rover. Land Rover é o proxecto que nace no ano 2008 entre Roberto Vilar, que foi o que pagou o piloto, as cousas como son, tamén era o que tiña os cartos dos tonechos, e Xosé Antonio Touriñán e máis eu. Xuntámonos, facemos un programa piloto, eso se presenta na televisión de Galicia, por H ou por B non o compran, queda a cousa en stand-by, hai un cambio de goberno, vamos a supoñer que eso non influiu, hai un cambio de goberno, botan o bipartito fora e volve o Partido Popular, e entón, ao haber ese cambio, Roberto Vilar, pois presenta outra vez a idea e estes que entran novos sí que yo compran. Vale, eu arranco Land Rover como guionista. Votamos, creo que son 73 programas, 3 temporadas, e Roberto emprende a súa aventura madrileña. A cal chegara desde aquela ao do tanatorio? Ou eso xa foi despois? No, o tanatorio foi despois, foi na volta xa. Vale. No, nós daquela facíamos a serie do Garda Civil. O da Guardia Civil. O do Garda Civil e o Sheriff Bill. Era un pouco as nosas bandeiras. Sí, naquel momento. Bueno, pois Robert marcha para Madrid e nós quedamos aquí facendo unha cousa que o que dixemos antes tamén dos programas, no? De bamboleo, si reboleando, que si sabadeando, que Land Rover pasa a chamarse Tourilandia, pero en vez de estar Roberto Vilar, está Xosé Antonio Touriñán. Bueno, eu botei unha temporada de 3 programas porque marchei, porque tuve problemas co editor de guión, e como a mí marcharon outros 3 o mesmo día, despois de intentar arreglar polas boas de todas as maneiras posibles, pero non houve forma. Entón, eu marchei e tal, e curiosamente, cando Roberto volveu, todo o equipo, prácticamente, menos creo que o seu editor de guión, todo o resto do equipo que estivéramos na primeira época, é que traballamos en Tourilandia cando ele marchou,
pois non contou con nos. Para nada, nin nos tanteou, nin nos dixo se nos interesaba, cando nos marchamos deixando o Land Rover con unha audiencia contundente, cando tal. Pero bueno, Coño, contundente tiña que ser cando levaron pa Antena 3. efectivamente, bueno, pois non houve ningún tipo de achegamento e tal, e eu desaparecín de Land Rover. Mira que Land Rover pode repetir invitados que algún creo que xa comprou casa ali cerca, das veces que vai. E unha vez e outra vez, e tal, sí, vai xente e volve e tal, e teño compañeros que pasaron desde que volveu Land Rover ao día de hoxe, compañeros meus actores galegos, ao mellor algún foi 15 veces. Eu desaparecín, tanto como guionista como convidado, que non me importa, non o boto de menos, e a Robert quero con cariño. O que ten que bueno, claro, se non quero con cariño, pero con que eu quero. Quería decir quero con locura. Entón, cada un a nivel profesional toma as decisións que quere tomar e punto. Sí. Bueno, pois ata me valeu o do COVID para entrar en Land Rover por videoconferencia. Que ata yo dixen, manda collós, teño que coller un virus dunha pandemia mundial, me cago en diola, para que me chamedes ainda tan sequera por Skype. Pero bueno, mira o que son as cousas. Entrei en todo. Os que había daquela, o que anda aí, a radio, outra radio, os xornais todos, ainda hoxe por Pepo Suegos aparecen non sei cantos titulares, Pepo Suegos, collo COVID, non sei que tal. Entón, a verdade é que tivo repercusión, pero se cadra, sen querelo, fixen unha boa campaña de promoción, porque se falou moitísimo de min durante un tempo, pero claro, foi nun momento que non interesaba facela, porque non era imposible que se traducira en resultados, porque non se podía traballar. Entón, eso, falouse moitísimo de min, pero non me valeu para nada, resumindo. Bueno, pero non é unha mala cousa, é dicir, eu son o primeiro que, sabes, é dicir. Sí, eu son o primeiro que mira, eu sempre digo, no século XXI que estamos, ¿no? Poder dicir, nalgún momento da tua vida, eu fun o primeiro que, o que seña. Pois eu teño varios. Xa é dicir, eu teño varios, Por eso, xa é dicir, Oiches, por exemplo, eu son o primeiro que vendeu, sin vender porque non me compraron, pero eu son o primeiro que vendeu monólogos en vivo en Amazon. Cuidado. Estuve un mes dado de alta. Vale por un monólogo, ¿no? Cuidado aí, Sí, 600 euros a hora. Mira, en Wallapop, nos dous, tamén estuve en Wallapop. Dixen eu, isto, solo por dicir, nunha entrevista, sacar este tema a colación e dicir, ti como te la cabeza, chaval? Pois xa solo por eso me paga a pena. Que pasa? Que che cobran 39 pavos ao mes por estar ali de vendedor. E dixo, mira, vou facer a tontería 2 meses, despois non vou tirar cartas porque se non compran nada. Pero estuve 2 meses vendendo monólogos. E agora ven a pregunta, compraronche algún? Ningún, nada, que carallo. Xente é moi ruín, moi culebrera. En Amazon, ademais. En Amazon, claro, que vai todo o mundo a mirar o carto aí. Claro, pero mira, pero é unha anécdota, son o primeiro. Pois mira, aí o tes. E eu creo que son o primeiro en máis cousas, Mira, eu son o primeiro... nalgunha son. Sí, nalgunha. Mira, outra cousa no que son o primeiro. Fun o primeiro tipo, porque agora xa tamén o fixo Fernando Romai, pero eu fun o primeiro tipo que dou o pregón das festas de Ferrol 2 veces. Que dis? Sí. Sí. En 2004 e en 2011. Bueno, deixaron pasar uns aniños. Deixaron pasar un tempo, pero deixaron pasar un tempo para que non se vira repetido. Sí. Para cambiar algún chiste, tan sequera xa. Como os programas de pola mañá da radio, ¿no? Que fan unha hora e despois van a movendo. E repiten contidos, o que dixeron ás 8:30, volven a dicir ás 10. Porque xa o que estaba ás 8:30 escoitando a radio, ás 10 xa non está escoitando. Si, xa está traballando, xa non está no coche. Entón, van movendo o rollo, fan un guionciño aí pequeno tal, e van movendo ao longo do día. Sí. Bueno,
Jolín, levamos 2 horas de parolada, Sí, señor. Eu diría que ata aquí, que partiu. Sí, eu creo que tamén, non? Supoño que na miña casa, de feito, están preguntando se ainda vivo. Deben escoitar, pero sí, xa ao principio, cando empezamos a falar, xa che dixen que eu non teño moito problema, que eu a lingua teño adestrado de cara. Mira, Pa a diferencia... todo. A diferencia cando a persoa que ven ás conversas é falangeira e cando non é falangeira, a diferencia son as páxinas, as páxinas de preguntas que fago. Para a xente que fala menos, teño que cubrir 2 carillas dunha libreta. Vale? Claro. 2 cariñas dunhas Sí. carillas dunha libreta. E Sí. para a xente que fala moito, que eu xa sabía que Pepo Suevos ia falar, e ia Sí. falar ben, porque levábamos media hora, ainda estábamos coa aldea a voltas. Sí. Coa terceira pregunta das primeiras a voltas. Entón, eu sabía que ias falar, apuntei unha cara nada máis de preguntas. E levamos 2 horas aquí de parolada. Pero acabáchela, non? Sí, bueno, quedoume aquí... Daríame rabia que, oíche, apuntache home. unha carilla na máis, e que che queda algunha, xa me jodería. No, bueno, tiña unha que se me saltou. Tú sabes o resumo de dicha conversa con Pepo Suevos onde, me cago en Dios, preparei 4 preguntas e queres que 2 non lle fixen. Dice, joder, eso non é de recibo. Estaría ben, sí. No, isto quedábame aquí anotado, no? Que anotei aquí baloncesto, pero xa comentamos de baloncesto, xa falache que xogaste Estudiantes de Ferrol en segunda, etcétera. Sí, é máis Magic Johnson. Xa quedou dito. Entón, só me queda por dicirche unha pregunta que adoito facer así ao final, no? Se puideras vivir igual que vives, pero facendo só unha das cosas que fas, cal sería? Facendo solo unha cousa, que te refires? Só unha das que fas, guión, actuación en bares, actuación en teatros, televisión, cinema, nada. E a nivel profesional, se só tivera que facer unha, faría monólogos en bares. Si puideras vivir igual que vives. Sí. Monólogos en bares e a punto. Ese, mira, e a fío desta, porque isto ás veces comentámoslo pola tontería. Se só tivera que comer un alimento e vivir diso toda a miña vida, sería pulpo. Dios, eu churrasco, tío. Bueno, pois eu son máis de pulpo. Eu tiraría o churrasco. O que pasa é que para min churrasco e pulpo é unha cousa. Sí, sabes? parece que van xuntas. Feira e feira. Para min a comida da feira é polvo e churrasco. Xa está. A carne ao caldeiro para quen a queira. Exacto. Min polvo e varillas de porco, medio criollo e punto. Pepo Suevos, moitísimas grazas por ter pasado pola Lobeira Today, por facer tan amena esta conversa. Non sei se está cortando, tedesme que perdoar porque non sei que está pasando hoxe coa microonda, que non enlaza un carallo, dixera Pazos en Airbag. Non sei que está pasando aquí, entón darte as grazas por ter pasado pola Lobeira e deixote aquí un espaciño para que te despidas da nosa audiencia. Bueno, pois foi un placer, home. Este tipo de charlas sempre están moi guais, porque creo que os que somos así moi fans da comunicación sempre debecemos por contar moitas cousas que non podemos ás veces. Este sistema de charla, vamos a chamar informal, sempre é moi guai, porque saen cousas que normalmente non saen e mola. Están os de maniños tirándose dos pelos aínda. Claro. Os de maniños tirándose dos pelos dicindo, me cago en tan, non lle chegaba con dicilo no pregón, que o veu dicir para que quede grabado aí. Cago no tipo de diola. Pero nada, que un placer, que aquí estamos para que faga falta, que espero que a xente pasara ben, que agora saben algunhas cousiñas máis de min, e supoño que de ti, que algo tamén contaches, e pois a información é poder, así que hai que saber o máis que se poida. Sí, señor. E a vos, nada máis, dicirvos, xa sabedes o que aquí na Lobeira valoramos o voso tempo, damos vos as grazas por ter estado con nós estas 2 horas e 3 minutos, case 4, que van ser agora, vendo a
a estes dous vellenials contando batallitas, falando de milis e de 1000 pesetas e de cousas así, que ao mellor pois, moitas e moitos de vós non entendistes, pero bueno, algún momento chegará en que o expliquemos esas cousas. E nada máis, como digo sempre, nestes casos, vémonos noutra e apertas. Adeus. Chao. Afrontar unha onda que fai venir a rocha e as nosas mans como vides que o sol medran conforta de mares e interiores faise o corte segredo que un día un alquimista mesturou con proxecto. Así comezaron as crónicas, así as verbas fluían.